Bueno, boas tardes. Vamos a iniciar esta convocatoria en sesión ordinaria cos seguintes asuntos ou puntos da orde do día. Na parte resolutiva, o punto número 1, expediente 686/2026, aprobación de RPT do Concello de Ribadumia. Ten a palabra a concelleira Vanessa Jorge. Boas tardes a todos. Traese neste punto da orden do día a proposta de aprobación inicial da modificación da RPT, da Relación de Postos de Traballo do Concello de Ribadumia, que cabe sinalar que é unha RPT con bastante antigüedade, aprobada en marzo de 2013, e que desde esa aprobación nunca se fixo sobre a mesma, sobre ese documento, ningunha modificación e, por tanto, non se permanece inalterada hasta o día de hoxe. Compre, ademais, sinalar que as modificacións da RPT, tal como aparecen recollidas no propio documento, e así se especifica, son instrumentos vivos que deben de ter a capacidade de adaptar os seus contidos, e que se comproben si son posibles propoñer melloras solucións organizativas do personal, ou ben que sexa preciso adaptar os postos ás novas necesidades ou ás regulacións ou regulamentos legais que entendemos que sempre están cambiantes no mundo laboral. Deste xeito, xustifícase que, na medida en que xurden estas novas necesidades, se fai preciso proceder, por tanto, á adaptación e revisión dos mesmos. Por tanto, a iniciativa do equipo de goberno e coa potestade que ten o Concello para organizar os seus recursos humanos e a organización interna, iníciase xa no segundo semestre do ano 2025 o procedimento administrativo para o estudio e viabilidade da modificación da RPT deste Concello, para o que se fixo preciso a contratación dunha empresa externa especializada que, ademais, é coñecedora da casuística da relación de postos de traballo deste Concello, porque foi a empresa redactora desta primeira RPT que está en vigor na actualidade. Á vista das necesidades organizativas que se detectaron e á vista do informe técnico inicial emitido por esta empresa externa, realizase unha proposta de modificación de RPT por parte deste equipo de goberno que se xustifica, se motiva, tal como se detalla a continuación. Cabe constatar a existencia no momento actual dunha serie de prazas que se veñen dotando e contemplando no cadro de personal dos orzamentos municipais ano tras ano, co cal enténdese que son postos estructurais, pero que non están recoñecidos na relación de postos de traballo. Así mesmo, cabe sinalar que, ademais, a actual RPT non ten contemplado todos os postos de traballo que se corresponden co persoal que ven de superar o proceso de estabilización recente de emprego temporal e, por tanto, coa finalidade de solucionar a referida problemática, procedese a creación dos postos novos de traballo que se detallan no organigrama municipal e que dan collida a estos novos postos derivados da estabilización. Proponse, ademais, a valoración dos postos de técnico da Administración Xeral, posto que son postos que non estaban recollidos na relación de postos de traballo que está en vigor e, por tanto, non estaban valorados. Detectouse que o personal que realiza funcións técnicas nesta administración viñan recibindo retribucións por debaixo do que lles corresponderían e, polo tanto, proponse corrixir esta desviación. Así mesmo, cabe destacar tamén que coa presente modificación da relación de postos de traballo procede a creación de varios postos novos de traballo que se contemplan coa observación de promoción interna. Con esta previsión, a cobertura destas plazas realizarase mediante un procedimento no que os traballadores que están na actualidade cubrindo algún posto poidan ascender e subir de categoría e de posto. Esta posibilidade de promoción interna afecta en gran medida aos postos de auxiliar administrativo que terían opción de promocionar a postos de administrativo. Entendemos que esta promoción favorece directamente ao traballador, que vería incrementado a súa retribución de forma directa, e favorece tamén ao Concello, que pasa de ter un cadro de personal máis cualificado. Proponse, ademais, a creación dun novo posto de traballo de adxunto á Secretaría de Intervención, un posto reservado a funcionarios da Administración local con habilitación de carácter nacional, funcionarios do Estado, polo tanto, que resulta necesario co obxecto de reforzar as tarefas que desempeñan
no Departamento de Secretaría de Intervención e co propósito tamén de que nun momento dado exerza as funcións propias da Tesourería Municipal. E todo isto coa finalidade de realizar un traballo máis profesional, máis especializado e poder levar a cabo unha fiscalización da xestión económica financiera máis adecuada e máis rigurosa. Faise preciso, ademais, a transformación de algún postos que figuran na actual RPT, pero que levan anos sen estar ocupados, e non resultan postos estruturais, por tanto, para o Concello. Un dos exemplos que se propón como posto a transformar é o posto de alguacil, que é un posto que leva sin cubrirse desde o ano 1995, creo recordar, e propónse a transformación deste posto por un posto de nova creación que sí que é necesario, sí que é estrutural, que é un posto de recaudación municipal, de técnico de recaudación municipal. Ademais de todo isto, modifícase tamén o posto de operario de limpieza. Na actual RPT aparecen reflexados 4 operarios de limpieza, 4 deles xa están cobertos en propiedade, e o operario de limpieza que está actualmente vacante estaba contemplado a media xornada, e modifícase con esta modificación, faise a proposta de que se amplíe a xornada completa, entendendo que é unha necesidade de personal de limpieza e instalacións que temos en este momento que se están cubrindo de forma temporal. Cabe ademais señalar que este documento da RPT propón a creación de 11 novos postos que se corresponden co personal que presta servicios na Escola Infantil Municipal, derivado da xestión directa deste servicio, e trátase de 8 postos de educador infantil, un posto de mestra, un posto de director pedagóxico e un posto de auxiliar de cociña limpiador. Inclúese, ademais, nesta proposta de modificación da RPT un documento que forma parte desta relación de postos de traballo, que é un cadro de valoración dos postos novos que se crean, cunha ficha descritiva de funcións e demais dos mesmos. Respecto á valoración destes novos postos, compre sinalar que a mesma se debe realizar atendendo aos factores que se describen no propio manual da RPT, e tendo en conta as puntuacións outorgadas no seu día a postos con similares características. Non se trata de unha nova RPT, sino de unha modificación bastante exhaustiva, en realidade, da RPT que xa temos na actualidade. O custo inicial desta proposta que o equipo de goberno fixo no seu momento inicial supoñía un incremento de en torno a 278.000 euros no capítulo de personal. En todo este proceso hai que dar traslado ás mesas de negociación cos sindicatos. Realizouse unha primeira reunión cos sindicatos o 12 de xaneiro de 2026, na que se explicou un pouco a proposta destos novos postos que se querían crear, características e demais, e se comentou e se abreu un plazo de un período de alegacións. Seguidamente, o día 15 de xaneiro, fíxose tamén unha reunión totalmente voluntaria e de carácter totalmente informativo cos traballadores municipais na Casa de Cultura, e neste período de alegacións presentaron alegacións os sindicatos de Comisións Obreras, CESIF, CIGA e a delegada de Prevención en calidade de delegada de Prevención. Volvemos a ter unha segunda mesa de negociación o 2 de febreiro de 2026. Nesta reunión comentáronse máis polo miúdo as alegacións e os cambios propostos, e fixamos unha última reunión con data 19 de febreiro de 2026, na que se explicaron os cambios e as propostas que se aceptaban e as que non, e se someteu o documento a votación. As propostas que se aceptaron destas alegacións foi incluir o nivel CELGA na táboa de resultados dos postos, de feito que aparece ao lado da titulación que se requiere para cubrir dito posto, poñer todos os postos, a excepción dos postos de oficios, operarios e persoal de limpieza e conserxe, como postos a funcionalizar, que despois habría que pasar, evidentemente, un proceso de funcionalización totalmente voluntario para o traballador. Propuxéronse tamén os cambios de denominación dos postos, propúxose que o técnico de administración xeral pasase a denominarse técnico de xestión, así se modificou, e propúxose que a denominación de técnico de urbanismo se cambiase a técnico de urbanismo
arquitecto para evitar a confusión con outro técnico de urbanismo que temos actualmente na RPT, que é un arquitecto técnico, e tamén se acepta. Propónse, ademais, e detéctase o que en realidad é un erro, é que as educadoras, na proposta inicial, as educadoras infantís teñen que ter unhas retribucións acordes ao grupo B e non ao grupo C, como se propoñía inicialmente, porque teñen unha titulación técnica superior, así o recolle o convenio do Concello, e así se aceptou e afecta a 8 postos. Realizouse tamén unha proposta relacionada co posto de traballador social, na que se pedía que se incluíse un posto de coordinador de servicios sociais cuberto con unha inscripción provisional e posteriormente cubrir con un concurso de inscripción, e así se recolleu. Fíxose unha petición tamén acerca das retribucións de educador familiar, solicitando que se igualara o complemento específico co da traballadora social, e aínda que este era un erro unha discrepancia que se viña arrastrando xa dende a RPT que temos actualmente aprobada, se aceptou e se incluiu este cambio tamén. O técnico de urbanismo ao arquitecto aceptase incrementar o complemento específico por enriba do arquitecto técnico, se non tendrían os dous o mismo complemento específico, e por titulación non sería xusto. E proponse tamén subir un tramo o complemento específico de penosidade e perigosidade para os postos de operarios e limpieza, que afecta a 16 postos. Súbese un nivel o complemento de destino para os grupos 4 e 5, de xeito que o grupo 4 pasa ao nivel 15 e o grupo 5 pasa ao nivel 13. Algúnas das propostas que non foron atendidas porque entendemos que non teñen cabida nesta RPT ou non afectan de forma significativa a súa ordenación, é que se propoñía unha carreira profesional, que en realidad non é algo que teña que vir recollido nunha RPT. Se propón tamén unha segunda posibilidade, unha segunda actividade, que en realidad se comentou na mesa de negociación, que estaba máis enfocado para postos como policía local, por exemplo. E se propoñía tamén a posibilidade de que nos postos houbese dobles grupos, que se comentou que entendemos que non procedía incluílo, porque para iso xa están previstas as promocións internas. Con todos estes cambios, tanto os propostos inicialmente polo equipo de goberno como os que se aceptaron nas reunións de negociación, supón un incremento en personal de en torno a 320.000 euros. Este documento final someteuse a votación nesa mesma reunión. Por parte de Comisións Obreras emítese voto favorable. Por parte da CIGA prodúcese unha abstención porque entendían que os incrementos de niveles, en vez de incrementar un nivel, deberíase de incrementar 2 niveles. E por parte do CESIF emítese voto en contra desta proposta. Ademais, no exercicio no dereito que teñen os traballadores a recibir información de xeito totalmente complementario que poden recibir por parte dos sindicatos municipais ou dos seus representantes sindicais, esta proposta de modificación da RPT foi ademais explicada a todos os traballadores municipais, de xeito que de forma voluntaria se lle invitou a unha reunión informativa este pasado luns, previa a esta proposta de aprobación inicial, e ademais de xeito particular, dada a casuística do personal da escola infantil, que é un personal que ven subrogado xa da empresa privada, que hai distintos tipos de contratos dentro do mesmo servicio, a petición das propias traballadoras, realizouse unha xornada informativa no día de onte, totalmente voluntaria, donde puideron solventar todas as súas dúbidas directamente co personal técnico redactor desta modificación. A presente proposta de modificación da RPT completa un cadro de personal con 53 postos. O 62% do total dos postos melloran as súas condicións laborais no tocante a retribucións a postos ou a niveis. Trátase de 33 postos dos que teñen unhas melloras salariais, encadranse os postos de técnicos da Administración Xeral, o técnico de urbanismo, todos os oficiais, todos os operarios de obras e de limpeza,
e o total das 11 plazas da escola infantil, así como un monitor sociocultural. Dos 8 postos que manteñen nivel de retribucións actuais, 2 deles, que son 2 postos de administrativo, teñen ademais a oportunidade de promocionar ao posto de técnico de recaudación de nova creación, co cal al menos un deles podría tamén ter unha mellora. Quedan contemplados ademais 5 postos de auxiliar administrativo que, si ben é certo que non teñen melloras no seu nivel de retribucións porque xa están axustados á baremación e as retribucións que teñen que vir percibindo, teñen a posibilidade de promocionar a postos de administrativos que se crean precisamente para esta promoción interna ou que poidan quedar vacantes. Polo tanto, esta proposta de modificación da RPT supón unha mellora para a maioría dos postos. Evidentemente non supón un perxuízo para ningún traballador e, por tanto, propónse a aprobación inicial deste texto tal como está redactado. Gracias, Vane. Algúnha aclaración, observación por parte do PSOE? Sí, Javier. gracias, alcalde. Ben, desde o noso grupo queremos facer unha valoración responsable desta proposta da modificación da RPT e recoñecemos que existen cuestións positivas nesta RPT que onde hai determinados colectivos nos que se producen avances. Dito isto, a cuestión de fondo desta proposta para nós non está tanto nos avances que incorpora, senón no equilibrio co que se aplican, porque cando se analiza o detalle o expediente o que se observa é que non existe un equilibrio real no recoñecemento do conxunto de persoal municipal. Hai categorías nas escalas máis baixas onde as subidas son mínimas e mentres os niveis máis altos teñen proporcionalmente, en algúns casos, incrementos moito máis significativos. Por tanto, o relato da mellora xeneralizada, pois aquí creemos que se queda un pouco corto e a propia documentación ademais evidencia que a principal aposta desta modificación de RPT está no reforzo da estrutura técnica, na creación de novos postos de responsabilidade e no incremento de categorías superiores, mentres que as categorías base continúan tendo un recoñecemento moito máis limitado. Tamén debemos decir que esta proposta non contou cun consenso sindical pleno, como acabamos de escoitar, isto é algo evidente. Houbo negociación e houbo avances, pero tamén hai que sinalar que houbo aportacións incorporadas gracias á presión e ás reivindicacións sindicais. Isto é importante dicilo, inda que tamén acabamos de escoitalo. E non foi a primeira proposta do equipo de goberno incluir todas estas melloras que acabamos de escoitar. Tamén é certo, polo que se desprende da documentación aportada para este pleno, que houve sindicatos que mantiveron importantes críticas sobre o equilibrio da proposta e sobre o tratamento de determinadas categorías do persoal. Por tanto, creemos que esta proposta perde unha oportunidade para facer unha reforma máis equilibrada e máis global do conxunto da estructura municipal despois de anos sin unha nova RPT. Tamén nos chama a atención que nun concello que leva anos con problemas vinculados á xestión económica e administrativa, aquí quero facer un énfasis como unha cuestión na que eu creo profundamente, como cuestións relacionadas co período medio de pago, a xestión económica con expedientes relacionadas ca xestión económica, con expedientes demorados, entre outras cuestións, non se opte por reforzar de forma clara intervención, diferenciada de forma máis potente, é dicir, crear un posto de interventor e interventora en lugar de adxunto á Secretaría Intervención, que é o que nos creemos. Por todo isto, o noso grupo non vai votar en contra dunha proposta que se incorpora melloras, como dixemos, para parte do persoal municipal, pero tampouco imos a apoiar plenamente unha relación de postos de traballo que consideramos insuficientemente equilibrada no seu conxunto. Por tanto, imos a absternos. Gracias. Gracias, Javier. ¿Alguna aclaración o observación por parte de Somos? Gracias, boas tardes. Bueno, nós neste punto queremos empezar deixando clara a nosa posición e quero que conste en acta que dende Somos Ribadumia non está en contra dunha RPT actualizada. Todo o contrario, entendemos que o Concello necesita unha estrutura de personal ordenada, clara e adaptada á realidade actual. A propia documentación recoñece que a RPT vixente é do ano 2013 e que dende entón non foi modificada, como ben dixo a concelleira de personal. Por lo tanto, actualizar a RPT era necesario. Pero precisamente porque era necesario había que facelo ben. E para nós esta proposta chega mal, chega desgastada e chega sen consenso suficiente e chega con demasiadas dúbidas encima da mesa.
Un RPT non é un trámite calquera, define postos, funcións, responsabilidade, complementos e condicións laborais que ao final marcan a organización do Concello durante anos, pois por iso non debería aprobarse a golpe da maioría absoluta, porque unha maioría absoluta serve para aprobar, pero non serve para sustituir o diálogo. E aquí o consenso é moi limitado. Na ata do 19 de febreiro, como ben se dixo, consta que Comisións Obreiras votou a favor, pero pedindo unha revisión nun ano, que a CIGA se abstivo porque considera que o documento non cumpre os requisitos e o CESIF votou en contra. É dicir, dos tres sindicatos só un votou a favor e aínda así pedindo unha revisión. Con esta base, falar de consenso pareceme excesivo. Ademais, hai unha cuestión de fondo que para nós é esencial, o equilibrio retributivo, especialmente dos postos que menos cobran. Nos defendemos melloras de condicións laborais do personal municipal, pero se había que empezar por alguén, había que empezar polos de abaixo, polos que menos cobran, limpieza, servicios múltiplos, auxiliares, operarios, o personal que sostén día a día tamén o Concello. E non o dicimos só nós. Comisións Obreiras fala de desequilibrios retributivos de que se prexudica especialmente aos postos de menor grupo. A CIGA tamén pide melloras por a OC2, a Agrupación Profesional de Operarios, e a Delegada de Prevención, como ben dixeste, solicita a revisión dos postos operarios para que entende que non se reflejan ben as condicións reais nin os riscos laborais. Polo tanto, aquí había unha oportunidade de facer unha RPT máis xusta, máis equilibrada e máis consensuada, e o Goberno non a aproveitou. Tamén o CSI di que esperaba unha modificación moito máis ambiciosa despois de 13 anos, que se traia un documento onde prácticamente non se move nada, e no escrito posterior tamén advirte de erros. Entón a pregunta é clara: se había erros, alegacións, falta de consenso, por que hai tanta prisa en traer o RPT? De todas formas, un RPT para nós debería nacer forte e non nacer dividida. Un RPT debería dar confianza e non nacer dende a desconfianza. Un RPT debería equilibrar, e esta deixa a sensación de que se mellora máis aos de arriba que aos de abaixo. Por iso a nosa posición é clara: non estamos en contra dun RPT. Estamos en contra desta maneira de traer a RPT. Queremos un RPT, por suposto, pero un RPT mellor traballada, máis dialogada e máis equilibrada, e que mire especialmente tamén polos que menos cobren. Porque o que non se pode entender é que un alcalde a media xornada cobre 1.500 e unha persona que está ao sol cobre menos. Hai unha cuestión que quero deixar moi clara, porque o goberno vai intentar vender este RPT en positivo, falando seguramente despois das traballadoras da escola infantil, e nós non vamos a cair nesa trampa. Somos Ribadumia está totalmente a favor de que se recoñezcan correctamente os postos da escola infantil e de que as súas traballadoras teñan condicións laborais dignas, e faltaría máis. Pero hai que dicir a verdad completa. Primeiro, estes postos teñen que crearse sí ou sí, porque son postos estruturais vinculados á escola infantil e á xestión directa do servicio. Segundo, a mellora salarial das coidadoras non aparece por xenerosidade do goberno, senón porque os sindicatos o reclamaron e porque se detectou que a súa clasificación e valoración inicial non era correcta. Polo tanto, cuidado co relato triunfalista que nos conocemos. Non se pode vender como un gran favor ás traballadoras o que era unha obriga, ni se pode usar a escola infantil como un escudo para tapar as dúbidas que ten esta RPT. Nos apoiamos as melloras para a escola infantil, o que non apoiamos é unha RPT incompleta, con desigualdades, con alegacións sindicais relevantes e con unha cuestión organizativa sen resolver. Votar en contra desta proposta non é votar en contra dos traballadores, é votar a favor de que teña unha RPT mellor, si cabe. Por responsabilidade política, sería bo que se retirara este punto, que se volva á mesa de negociación e que se traia unha proposta con máis consenso e máis equilibrio, pero non vai a pasar isto, e tal e como chega hoxe Somos Ribadumia non pode apoiala. O noso voto será en contra. E xa para finalizar, sabendo que probablemente non se me deixe réplica neste punto, deixo unha pregunta no aire e diríxome á concelleira responsable da área de personal, que foi a que falou desta proposta. Evidentemente vai vostede a defender políticamente esta proposta e vai votar a favor, e iso xa sabemos todos, pero vostede vai votar este RPT como concelleira do goberno, pero se tivese a oportunidade de valorala coa mirada dunha traballadora municipal, tamén a defendería coa mesma convicción, porque unha cousa é votar por disciplina de goberno e outra moi distinta é defender con convicción que esta proposta é xusta para todo o personal. Nada máis, moitas gracias.
Gracias. Bueno, en primer lugar, un pouco por seguir un orden e de algunhas anotacións que fun tomando. Evidentemente, Javier, pode parecer, seguramente así sexe, así é, que nesta RPT os postos que máis se axustan á realidade, tanto nas súas funcións como nas súas retribucións, e, por tanto, pode parecer que resultan máis beneficiados son os postos técnicos, pero non nos olvidemos que aquí o personal técnico da Administración Xeral, é dicir, personas que teñen, traballadores que teñen licenciaturas ou grados universitarios, levan anos cobrando por debaixo do que lle correspondería cobrar cada mes, perdendo euros cada mes. Entón, dado o número de técnicos que hai na situación na que están, e sobre todo porque moitos deles estabilizaron e aproveitando o proceso de estabilización e aproveitando que esos postos estabilizados había que incluílos na RPT, evidentemente, ao incorporalos na RPT se poñen coas retribucións e coas valoracións que lle corresponden nos postos de técnicos. Que se incrementa pouco nos operarios? Sí, posiblemente sí, e con total rotundidade se digo que sí. Eso xa se comentou nas mesas de negociación, aparece recollida nas actas, se incrementan os niveles, pero se incrementan solo un nivel, cando a petición era de incrementar dous. Por eso hai un compromiso do equipo de goberno e do alcalde en particular, que estivo en todas as mesas de negociación, porque entendemos que a RPT é un documento que ten que ir cambiando, que as negociacións non poden estar paradas. Este é un documento que está aprobado desde 2013, pero non porque non houbera voluntad política de cambiálo. De feito, fai uns anos houve voluntad política de cambiálo e non se seguiu co procedemento por outros temas e quedou parado. Con respecto ao que comentaba Sergio na súa intervención, a veces corremos o riesgo de que cando vimos así con un discurso preparado e escrito, eu xa interveño con anterioridade, hai cousas que ti me pisas que non son como ti comentas. A escola infantil, as retribucións da escola infantil non son as que son por presión dos sindicatos. As retribucións da escola infantil, e tal como aparece recollido no noso convenio, e tal como os puxe na miña exposición inicial, que se estuveras atento, ao mellor igual lle podías dar unha volta a teu argumento, aparece que os ciclos superiores teñen a categoría, teñen o nivel B, vale? Non o C1 como estaba inicialmente proposto, que se propuxo por erro, pero que se iba a detectar no momento que se cadraran as retribucións e as valoracións. Entón, temos que agradecer moito a labor dos sindicatos, porque a verdade é que nestas mesas de negociación o ambiente foi, bueno, creo que próspero, se chegaron a acordos, quedamos emprazados para novas revisións da RPT, e creo que foi un traballo conxunto de todos, é dicir, a negociación de unha RPT tampouco sale adiante, aínda que os tres sindicatos estuveran a favor, se non hai voluntad política de aprobalo. Comentas que votar en contra desta modificación do RPT non é votar en contra dos traballadores. Se votas en contra de unha modificación da RPT, estás votando en contra de que aqueles traballadores que están estabilizados poidan ter o seu posto recoñecido nunha RPT, votas en contra de que os operarios, aínda que teñan pouca subida salarial, teñan subida salarial, votas en contra de que se axusten retribucións ou funcións, votas en contra de que os postos de auxiliar administrativo teñan dereito a unha promoción interna, e votas en contra hoxe. E iso afecta aos traballadores municipais. Coméntasme se como traballadora municipal votaría a favor deste organigrama da RPT. Esta RPT favorece a gran maioría dos traballadores en maior ou mellor medida. Ti podes dar o discurso que queiras, que algún suben menos e outros suben máis, é certo. Que se vai a traballar para intentar buscar un equilibrio, tamén é certo. Pero, dende logo, eu como traballadora municipal gustaríame que se eu estou cubrindo un posto, o meu posto este reconocido nunha RPT, con unhas garantías de unhas tablas salariais, de unhas valoracións, que este cobrando conforme a esas valoracións, e que o meu posto, de algún modo, se recoñeza.
porque eu actualmente estou ostentando un cargo público como concelleira, pero fun traballadora municipal e fun un técnico tamén que cobraba por debaixo do que lle correspondería cobrar. Eu cada día traballo neste concello con compañeiros técnicos que desenrollan traballos de gran responsabilidade que non é xusto que estén cobrando as retribucións que están cobrando. Co cal, votando en contra, estás votando en contra de todos esos traballadores. Sorpréndeme moito que non aproveites este pleno municipal para facer ningún tipo de declaración como ves facendo nos medios, nos blogs, en prensa e demais, facendo acusacións de que se crean postos a medida para mellorar o personal da corda do equipo de goberno. Non sei a que te refires, nin a quen te refires con eso. Como, por exemplo, a creación do posto de adxunto a secretaría, que non sei se sabes, porque non sei se viches a documentación, que é un posto de habilitado nacional, que o Concello non fai ningún tipo de proceso de selección dese posto, é un funcionario de carreira habilitado nacional do Estado, a máis alta categoría de funcionarios do Estado. Comentaches tamén que hai algúns postos que xa teñen nome, que temos serias sospeitas de a onde van a caer, co cal é algo inaceptable porque se están usando recursos públicos para pagar favores políticos. O documento inclúe a creación de postos feitos a medida para mellorar e colocar ben a personal da corda do alcalde. Eu non sei se eres consciente de que con todas estas barbaridades que dis en prensa, porque non son máis que barbaridades, estás poñendo na boca, no punto de mira e poñendo en duda o traballo a profesionalidade de todos os traballadores municipais. Entonces, a quen te refires con esos traballadores? A que postos te refires? A min gustaríame como aclarases. Mira, eu eso aquí non o falín ahora mismo, pero eso deberías yo responder ti aos traballadores cando estuveche na reunión con eles. Estás facendo unhas declaracións en medios que como mínimo é un delito de malversación de fondos públicos. E non só é un delito na esfera política, é que estás apuntando a profesionalidade e a credibilidade dos traballadores municipais. Pídoche, por favor, que xa non é a primeira vez que cho pido con ataques a habilitados nacionales deste Concello e a traballadores deste Concello, que seas moi cuidadoso co tipo de afirmacións que fas en medios, en prensa ou donde te queiras expresar. Que seas moi riguroso, que diferencies a esfera política da esfera laboral. Pero eso a mí non... Eso si tes que dicirlo a alguén, dillo a donde tes que ir. O que fixo as declaracións foches ti. Efectivamente, pero donde tes que ir... Si dices que eu cometo un delito, vaite onde tiñas que ir. No, vaite ti onde tes que ir, porque se ti crees que é un delito de malversación, tiñas que estar nun xuzgado, non dicindo nos medios de comunicación. Bueno, igual vamos. Pois ojalá. Vale. Gracias, Vane. Bueno, eu vou facer así solo tres puntualizacións da RPT. Por unha parte, por parte do PSOE, hasta casi nos satisface que vos absteñades, porque bueno, tampouco pensábamos que ibades a votar a favor, non? Pero con argumentos, pero tampouco nos máis menos o tiñamos claro. Con respecto a Somos, bueno, que iban a votar en contra, bueno, eu despois de ler as declaracións ou as declaracións que saliron nos medios de comunicación, como acaba de comentar a concelleira Vanessa Jorge, a verdade é que é tremendo, é dicir, é tremendo que non foi consensuado. É dicir, nós primeiro creemos na RPT, creemos que a RPT é un documento vivo. Nos queremos dicir que creo que o Concello de Ribadumia ten un equipo de traballadores, un grupo de traballadores pois moi bo, nunha porcentaxe moi alta, xa non solamente porque o digamos nós os políticos, senón tamén a veces porque non o transmiten os veciños, e polo tanto esta RPT era moi importante, non? Bueno, posiblemente aos inicios da legislatura, incluso en algunha anterior legislatura, este equipo de goberno, e aparte creo que
se pode dicir, sobre todo incluso con outros concellos da comarca, aparte con distintos colores políticos, sempre nos en canto a somos, se nos cuestionou a este concello cando municipalizamos o servicio precisamente da escola infantil de 0 a 3 anos, e se nos fixe unha comparación, neste caso con concello veciño, con Cambados, que aquelo era, despois de privatizalo, era un exemplo a seguir, e nós municipalizando o servicio parece que o facíamos todo mal. A verdad que estamos bastante contentos e satisfeitos, creemos que se está dando un moi bo servicio, e a municipalización precisamente, pois se se consigue, que creo que se está conseguindo, quitar esa rentabilidade, pois eu creo que é importante, pois eso, municipalizar dentro das medidas das posibilidades. Pero si é certo, eso sí que o temos que dicir, que a este concello se nos tildaba moito por privatizar servicios, e en cambio estamos municipalizando os servicios, e se consideramos que os servicios municipalizados dan ese rendemento laboral, pois creo que estamos no camiño correcto. Evidentemente nós tampouco pretendemos que todos os sindicatos e todos os traballadores estén ao 100%, pretendemos que sí, o sea, queremos que sea ampliamente pois apoiado, pero nós somos conscientes de que todos estén contentos, primeiro por distintos intereses, os sindicatos tamén teñen os intereses, e os traballadores tamén teñen os intereses, e nós, a nosa responsabilidade como equipo de goberno que nos toca dirixir agora, pois o que temos é que equilibrar de alguna maneira, pois digamos, pois esta RPT, non? É dicir, os veciños de Ribadumia teñen que saber que aprobar este RPT ao Concello de Ribadumia pois nos costa 270.000 euros. Son 270.000 euros das arcas municipais precisamente para os traballadores, pero tamén somos conscientes de que o merece, porque aquí hai traballadores e técnicos, independentemente que a veces se transmitan nos medios de comunicación e nas redes sociais, sin ningún criterio, aparte nin técnico, nin faltando á verdade, non? Entonces, nós si somos conscientes de que hai un equipo técnico moi bo, un equipo técnico moi responsable, e nós respaldamos pois a todos os traballadores, non? É dicir, nunha amplia porcentaxe. Evidentemente, aparte, eu sempre digo público, hai unha porcentaxe pois que, bueno, pois como todo na vida, non? Pois non é posible, pero ampliamente sí que hai un equipo de traballadores, pois eu creo que temos que estar, e aparte darlle as mellores condicións tamén laborales para que poidan facer o seu traballo o máis cómodos posibles. Por lo tanto, entendemos que pode haber pluralidade de opinións, somos conscientes de que é así, pero aprobar un RPT que en todos os concellos, en todas as administracións, a veces é un traballo moi difícil, non? Porque buscar ese consenso e equilibrio, pois a veces botan meses e meses, e a veces anos, e a veces incluso non se aproba. E o Concello de Ribadumia, pois a verdade é que o puxemos en marcha, a verdade que tamén tiñamos ganas de pois este RPT, e bueno, pois precisamente o puxemos en marcha, e en pouco máis de 6 meses pois chegamos a un acordo. E somos conscientes, este equipo de goberno, de que este documento ten que ser un documento vivo, porque a veces as condicións pois laborais e as responsabilidades, pois ao mellor pois tamén cambian, e como cambian, pois tamén se debe de cambiar a RPT. Entendemos que non unha RPT dende o ano 2013 ata o día de hoxe, pois eso ten que ser cambiable, e entendemos que este equipo de goberno, si por parte dos sindicatos e dos traballadores que hai boa predisposición, pois si pode ser ano a ano, pois revisalo, e non pode ser tan difícil e non debe de ser, ademais, de modificar unha RPT. Evidentemente, os intereses a veces son tan dispares, pero ao final o que hai que buscar é un equilibrio, e creo que se conseguiu. Nos, a parte dos sindicatos, que lle temos un gran respeto aos sindicatos, por suposto, non pode ser de outra forma, e a parte os representantes sindicais tamén lle temos un absoluto respeto, creo que se fixe unha negociación, e creo que se falaron de moitas cuestións, e creo que ao final pois que se conseguiu pois un documento pois o máis equilibrado posible, non? Pero a parte dos sindicatos e dos distintos representantes sindicais, este equipo de goberno tamén nos reunimos cos traballadores. É dicir, para nós era moi importante que os traballadores supesen de primeira man precisamente o que era
o que pretendíamos facer, levar a cabo por parte deste equipo de goberno. Nos reunimos, o explicamos, e incluso esta semana tivemos outra reunión precisamente para explicar ese documento final. Nos reunimos 3 veces cos distintos sindicatos, unha cuarta vez para a firma das distintas actas, e antes de levar este pleno, pois o que pretendemos, o que buscábamos era ter esa reunión con todos os traballadores, os cales foron invitados, precisamente para explicarlle todo o proceso. A parte, entendemos ou percibimos que hai un amplio consenso. Pois evidentemente, ese 100%, pois ao mellor pois é imposible, o sea, non é posible chegar, non? Pero tampouco pretendemos eso. Pretendemos que esta RPT chegue ao maior número posible de traballadores. Isto non é unha nova RPT, é unha modificación do que pode ser a RPT, e, polo tanto, creo que hai que seguir traballando no próximo ano, nos próximos 2 anos, precisamente para mellorar as condicións laborais en todos os aspectos de todos os traballadores. Hai que pensar que ahora mesmo tamén hai e aparte, creo que a veces somos moi respetuosos cos sindicatos, non? Pero sí, para nós é moi importante poñer en valor que creo que tivemos moi boa negociación, moi boa interpretación por parte de todos. Hai un sindicato que neste caso é Comisións Obreras que apoiou precisamente pois eso hai que poñerlo en valor tamén, non? É dicir, outro sindicato, pois a CIGA, pois se estuvo, pero tampouco percibimos que estuvesen en contra. É dicir, creo que percibían precisamente que había unha mellora importante, podía ser ampliable ao 100%, pero iso é prácticamente imposible, por suposto. Eso xa o sabemos, incluso antes de... E hai un sindicato, pois, que se chama o CESIT, pois, bueno, que pretende o que é prácticamente imposible. Nos, con cousas imposibles, nos temos que explicar aos veciños que esta RPT lles costa a todos os veciños 270.000 euros. E temos que explicar, e os veciños teñen que sabelo tamén. É dicir, somos conscientes de que temos un gran equipo de traballadores, non solamente neste momento, é dicir, independentemente de que a veces nas notas de prensa e incluso nas redes sociais se trate de difamar e se trate de ocultar a verdade, que se crea un relato que parece que non, as cosas son bastante máis fáciles, sencillas, e non queremos entrar en temas de críticas, primeiro porque non é a nosa forma de ser, nin pretendemos, por lo tanto, ese apartado o vamos a deixar, non? O que sí está claro é que creo que hai unha mellora importante para todos os traballadores, e nos comprometemos precisamente con todos os traballadores en seguir con esta predisposición, si é posible, municipalizando os servicios ou mantendo esa municipalización de servicios que ao final nos estamos contentos, está dando un gran resultado. Podemos estar falando da escola infantil, pero tamén de outros servicios, como pode ser, non sei, a RSU, ou a recollida de residuos, ou outros servicios tamén, que temos un equipo de traballadores moi capaces, e iso tamén non hai que poñer en valor, e nos gusta tamén que os veciños o sepan, non? Despois pode haber algunhas cuestións que son matizables, pero isto é a realidade, isto é a práctica que estamos dicindo. Por tanto, isto é así. Por tanto, buscar que ese porcentaxe, esa 100%, ¿no? Aquí hai pluralidade de opinións por distintos sindicatos, por distintos traballadores, pero nunha porcentaxe moi alta, eu atrevo a decir, no seu conxunto, pois, ao mellor un 70 ou 80%, pois están todos a favor. Por lo tanto, eso quere dicir que o documento é perfectamente válido para seguir avanzando precisamente na mellora. Non me quero estender moito máis, eu creo que sí hai que ser respetuoso cos traballadores, porque aquí agora alguén parece que dice que hai que incrementar, bueno, é dicir, o Concello de Ribadumia ten un presuposto. O Concello de Ribadumia vimos subir impostos, vimos subir o IPC durante todos estes anos, e eu creo que eso os veciños o teñen que saber. E ahora mesmo tratamos un aumento salarial para os traballadores ou unhas melloras de 270.000 euros. Hai que seguir mellorando, hai que seguir aumentando. Os costes de vida, por suposto que tamén se incrementou, é dicir, nos en obras podemos dicir que antes facíamos unha obra por 50.000 euros, víamos obra,
E a mesma obra hoxe vale 100 e pico mil euros. Isto é unha realidade. Por lo tanto, os presupostos tamén e as cuantías e a economía, pois tamén hai que ser cuidadosa, non? En todo caso, non me vou a estender moito máis. Creo que estamos bueno, pois satisfeitos con este RPT e, por suposto, que dicía Vanessa Jorge, a concelleira, que seguimos manda a man cos traballadores, que para nós é a parte moi máis importante ou tan importante de mellorar as condicións e, sobre todo, ter esa sensibilidade, esa mantendida para poder mellorar tanto a calidad laboral como, bueno, pois, as responsabilidades e poñelas en valor. E repito, temos un equipo de traballadores no Concello de Ribadumia que hai veciños que nos felicitan, pero a veces incluso hai veciños que veñen de fora do Concello de Ribadumia e a veces nos chaman para dicir precisamente a calidad que temos neste Concello en materia laboral en todo o seu conxunto, porque temos exemplos para todo o seu conxunto. Por lo tanto, pois non vamos a estendernos moito máis. Creo que hai que ser responsable coas declaracións que se fan. Fixeches aí un apunte, o alcalde que cobra 1.500 euros. Eu creo que, aparte, creo que é importante que a xente sepa que o alcalde que cobra 1.500 euros. E creo que é importante que se sepa que o concelleiro de obras, Miguel, cobra 450 euros. É importante que se sepa a cantidad de horas, porque unha cousa é estar contratado a media xornada, que non é así, que non é o caso, e outra cousa é dedicarlle as 24 horas, digamos, a esta función. E outra cousa, unha compañeira que estaba traballando aquí no Concello de Ribadumia, que xa tiña un sueldo importante, que cobra 300 euros máis do que viña cobrando traballando no Concello. Pico arriba, pico abaixo. Por lo tanto, é importante que os veciños sepan precisamente as responsabilidades que temos os concelleiros, e o resto dos concelleiros, por suposto, non cobran nada. E aparte hai que dicir que cando hai distintas comisións ou hai distintos plenos, estas tres personas que estamos falando ahora que temos algunha aportación, non cobramos ningunha delas. Por lo tanto, tamén é importante que os veciños, precisamente, cando se sacan estos datos, que sepan que estas cosas, cando se dicen, que hai que ser, como mínimo, respetuosos. Dito isto, pasamos a votar o punto número 1 da orde do día, que sería o expediente 686/2026, a aprobación de RPT do Concello de Ribadumia. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada por maioría de 6 votos a favor, 3 abstencións e 1 en contra. Pasamos ao punto número 2 da orde do día, que sería o expediente 681/2026, elaboración e aprobación do orzamento 2026. Ten a palabra a concelleira de Contas, Vanessa Jorge. Bueno, pois traese neste punto da orden do día a aprobación por parte deste pleno do orzamento municipal do Concello de Ribadumia para este ano 2026, que ascende a un total de 6.464.471,71 euros e que non pretende buscar máis que o equilibrio, como deberían de ser todos os orzamentos municipais, o equilibrio entre a previsión do orzamento de gastos e a estimación dos ingresos. Este equilibrio entre os ingresos e gastos supón un gran esforzo na xestión municipal, como comentaba, pois, por exemplo, antes o alcalde, co tema dos impostos, de xeito que se poida manter a calidade dos servicios e a dotación de novos investimentos, conseguindo incrementar aportacións que poidan facer outros organismos, de xeito que se permita poder seguir mantendo os mesmos precios e os mesmos impostos e que os veciños non paguen máis cada ano a través de tasas, impostos ou precios públicos. Se detallamos un pouco polo medio o presuposto municipal de ingresos, e nos paramos a analizar os capítulos que rexistran unha maior dotación de ingresos, vemos que o capítulo 4 de transferencias a recibir por este Concello por parte de outros organismos para a realización de determinados gastos correntes ascende a 3.450.000 euros aproximadamente, que supón case o 53% do orzamento total municipal de ingresos. Esta cifra vese incrementada en torno a uns 550.000 euros con respecto ao último orzamento municipal aprobado
e ven derivado principalmente da previsión do incremento da axuda a dependencia por parte da Xunta de Galicia, que se pasa dos 12 euros actuais aos 16 para o servicio de esa dependencia. Contémplanse ademais ingresos derivados da xestión municipal da escola infantil, e destacando os ingresos derivados das axudas á gratuidade e mantemento, que para os usuarios é gratuito, para as familias é gratuita, e ademais está previsto que o Concello de Ribadumia consiga obter novamente o maior financiamento para a execución do plan corresponsables, que é a creación dunha bolsa de horas de coidados de nenos a 0 a 3 anos na escola infantil, que vimos acadando estes últimos anos cunha axuda de 55.000 euros. Ademais, aparecen recollidos no presupuesto tamén en torno a 50.000 euros para a realización de eventos deportivos e culturais, nos que se incluyen, por exemplo, as programacións de máis escénicas ou a escola de patinaxe, un servicio que tamén é gratuito para os seus usuarios. Destaca noutro capítulo do Orzamento Municipal de Ingresos o capítulo 7, transferencias de capital previstas a realizar pola Comunidade Autónoma ou outras entidades a favor do Concello, e ascende a en torno a 664.000 euros. Consígnase neste capítulo aquelas aportacións que o Concello de Ribadumia logrou comprometer vía convenios, axudas ou outras subvencións con outras entidades para a execución de proxectos que se veñen a comentar no capítulo de investimentos, e na maioría dos casos consíguese comprometer aportacións de outros organismos que supoñen entre o 70% e o 100% da execución destos proxectos. O Concello de Ribadumia acadou financiamento para o 100% da execución do proxecto de creación, mellora e ampliación de servicios básicos, con unha actuación no entorno da Igrexa de Lois e con dotación de suministros tanto para o mercado municipal como para o punto limpio, unha actuación financiada íntegramente por Agader, que pretende, aparte de dotar de suministros estas dúas instalacións, mellorar a accesibilidade ao entorno da Igrexa de Lois, permitindo a recuperación da súa contorna e os soterrados tendidos que ahora mismo están aéreos de todas as conexións que hai. Acadas ademais o financiamento para o 100% da execución das obras de mellora e ampliación de servicios básicos e camiñas na parroquia de Leiro, Barrantes, Lois, Ribadumia e Besomaño, o beiro do programa Mais Provincia, promovido pola Deputación de Pontevedra, que ascende a un total de 396.000 euros, e son proxectos que contemplan actuacións en todas as parroquias do Concello, co obxectivo de mellorar a accesibilidade e ampliación de camiños de titularidade municipal e a dotación de servicios básicos, así como o soterramento de distintos cableados de distintos suministros. Refléxase tamén neste capítulo de ingreso unha partida para a execución do proxecto da reforma e mellora dos vestuarios e instalacións do campo de fútbol da Bouza, subvencionado nun 80% ao beiro do terceiro plan de infraestructuras deportivos promovida pola Deputación de Pontevedra, cuyo financiamento ascende a 108.000 euros, casi, é un proxecto que permitirá eliminar problemas de humidades que hai actualmente na zona de uso debaixo das gradas onde están os vestuarios, así como a sustitución de canalón e outras necesidades propias desta instalación deportiva. Está previsto, ademais, neste capítulo de ingresos, a axuda por parte do Agader para a execución da mellora do camiño de acceso ao núcleo de Coruto, con un importe de 53.000 euros ao abeiro do Plan Camiña Rural 25-26, que supón en torno ao 85% do orzamento total de execución desta obra. E, ademais, tendo en conta que se dá resposta con ela a unha demanda veciñal da zona que vai a permitir mellorar o acceso ás explotacións das fincas agrícolas, así como a prestación de servicios das propias vivendas. Con respecto á previsión de ingresos do capítulo 1, que son os impostos directos que pagan os nosos veciños, do capítulo 2 dos impostos de icio, dos impostos de construcción, e do capítulo 3 relativos ás tasas, apenas sufre variacións con respecto ao orzamento anterior, e isto demostra que, por tanto, non se prevén maiores ingresos por recaudación de impostos ou tasas asumidos polos ribadumienses.
Tampouco sofre apenas variación o capítulo 5 de ingresos patrimoniais, e o capítulo 6 de allamento de inversión reais sí que se incrementa en torno a 50.000 euros con respecto ao mesmo capítulo do orzamento anterior en previsión da venta dunha parcela situada no polígono. En relación ao orzamento de gasto, cabe destacar cales son aqueles capítulos dotados con máis fondos. O capítulo que máis porcentaxe de gasto supón é o capítulo de personal, que se destinan preto de 2.300.000 euros, que supón en torno ao 35% do orzamento total de gastos. Este incremento, esta dotación, se fai precisa debido a varios factores. Dentro deste capítulo de personal, o programa que máis recursos necesita é o de personal da administración local, con un 33% de orzamento total de personal. Dentro deste programa de administración xeral recollen os soldos e salarios e as cotizacións de seguridade social dos traballadores de oficinas, tamén do personal de limpieza de instalacións municipais e os traballadores de vías e obras, e cabe destacar que, tal como se explicou no anterior punto da modificación da RPT, están contemplados neste presupuesto tamén a dotación dos postos de promoción interno dentro desta área. Polo tanto, esta previsión de gastos de personal permite non só mellorar a retribución, a situación retributiva dos traballadores, sino que ademais se reforzan as áreas máis técnicas nunha prestación de servicios municipais aos veciños cada vez máis profesionalizada. Case un 18% do total de recursos destinados aos gastos de personal están destinados para a dotación de traballadores para centros escolares, supón un total de 400.000 euros, e cabe destacar que, ademais do personal que realiza as súas funcións no CPI, se incluyen tamén todos estes postos que vimos de comentar da escola infantil, que pasan a recollerse nesta RPT como personal fixo a funcionarizar. Destacan ademais outros programas de maiores recursos de personal necesitan, como son os programas de emprego e tamén o programa centrado na asistencia social primaria. Con respecto aos programas de emprego, na maior dos casos son programas que están subvencionados, como pode ser a contratación de Aprol Rural ou Suma Talento para a contratación de peóns forestais, que está cofinanciado pola Xunta, ou o programa de emprego do Mais Provincia promovido pola Diputación de Pontevedra. No que respecta ao personal de asistencia social primaria, trátase de personal vinculado con servicios sociais municipais do Concello. O Concello ven de reforzar este servicio nos últimos anos coa contratación dun traballador social máis, formando a día de hoxe unha plantilla de 2 traballadores sociais e un educador familiar, e, ademais, tal como se contempla na modificación da RPT, crease un posto de monitor do fogar de maiores. Os servicios sociais municipais están sendo reforzados nestes últimos anos, conscientes de que constitúen un sistema de protección social máis próximo á cidadanía e que teñen como obxectivo garantizar a calidade de vida, promover a autonomía personal e fomentar a inclusión social de todos os residentes, especialmente daqueles en situación de vulnerabilidade ou risco de exclusión. Por último, cabe destacar que o incremento de personal no eido de ocio de tempo libre coa dotación de personal especializado nos servicios de conciliación laboral e familiar que se realizan durante todo o ano a través do Plan Madruga e da Escola de Ocio, así como nos programas de conciliación do período estival coa Escola de Ocio de verán, tendo en conta, ademais, a previsión da posibilidade, se se consolida, a proposta de incrementar a idade de acceso dos usuarios ata os 12 anos e prevemos que podríamos estar novamente nun récord de asistencia estival. Con respecto ao capítulo 2 de gastos referido a gastos correntes, ascende en torno a 3 millóns de euros, que supón o 47% do orzamento total municipal. O programa de maior dotación económica nesta área é o de servicios de asistencia social primaria e servicios sociais comunitarios,
para o que se consigna unha partida de en torno a 1.100.000 euros. Destacan entre estos custos os propios derivados da xestión do servicio de dependencia e de axuda no fogar e da dotación de gastos derivados de situacións de emerxencia social, así como programas realizados durante todo o ano para a eliminación de violencia de xénero, como son o punto violeta da festa do viño tinto, a prevención de todo tipo de violencias machistas, o programa Educando en Igualdade que levamos hasta o CPI, hasta os nenos escolares do CPI, ou o programa Educándonos, que é un programa destinado a mulleres vítimas de violencia de xénero ou vulnerables. No análise do orzamento de gastos hai que ter en conta, ademais, a importante dotación económica que se fai para o programa destinado á Administración Xeral, no que se incluyen mantemento de aplicacións informáticas, xestión municipal, contratación externa e tamén contratación de personal técnico especializado en diversas áreas. Destaca ademais outros programas que permiten o fomento do deporte, a realización de torneos, eventos e actividades deportivas que se realizan ao largo de todo o ano en distintas disciplinas deportivas deste concello, en principal apoio ás entidades e clubs deste concello, así como o mantemento das escolas deportivas ofertadas ao longo de todo o ano. O capítulo 6 de gasto destinado a investimentos reais está dotado en torno a 850.000 euros e permite a execución neste sentido de investimentos en distintas áreas. A destacar, por exemplo, relativo a investimentos en vías públicas como as que vimos de mencionar no capítulo de ingresos, como a mellora do acceso ao núcleo de Coruto, a humanización do entorno da igrexa de Lois, a reforma dos vestuarios do campo da Bouza, pero, ademais, cabe destacar neste punto de investimentos que o equipo de goberno deste concello foi quen de acadar financiamento para a execución de proxectos co compromiso de execución directa por parte de outra administración, que, por tanto, non son obxecto de reflexearse neste documento de orzamento municipal, pero que, sin duda, supoñen un investimento importante no noso concello. Trátase, por exemplo, dos proxectos que permiten unha aposta a valor do noso patrimonio, como son a adecuación do mirador da igrexa de Besomaño, a humanización da zona central do miradoiro da igrexa de Santa María de Besomaño, que supoñen un investimento de en torno a 80.000 euros. Acadouse, ademais, financiamento para a mellora da eficiencia enerxética en instalacións municipais, en este caso en instalacións deportivas, coa instalación de un panel fotovoltaico no pabellón de Ribadumia, a executar pola Deputación de Pontevedra cun orzamento que ascende en torno a 24.000 euros. Ademais, conseguimos comprometer 48.000 euros de orzamento para a execución de proxectos da mellora de acceso ás instalacións municipais a Regueira, que é un camiño que dá acceso ás instalacións de Punto Limpio, que serán financiados ao 100% por outro ente autonómico, e estáse traballando, ademais, de xeito moi directo na redacción do proxecto para a creación dunha senda peonil e mellora da dotación de servicios municipais na estrada PO 300 Mosteiro Cambados ao seu paso polo lugar de Portarís, na parroquia de Lois, dando resposta a unha demanda veciñal de mellora de servicios municipais e, sobre todo, de seguridade viaria. Tampouco se recolle neste orzamento municipal, pero sí que temos xa concedida unha achega de 700.000 euros por parte da Diputación de Pontevedra ao abeiro do Plan Extra 2025 para a execución de un proxecto de humanización do Calexón Loureiro e o entorno da Capela. Esta achega provincial supón un 70% do orzamento total previsto para esta actuación e actualmente estamos traballando con outras administracións para materializar compromisos por parte de outros entes que consigan cofinanciar este 30% de investimento restante e evitar destinar fondos propios a este tipo de actuacións. O capítulo 7 do orzamento de gastos ascende en torno ás 37.000 euros e recolle transferencias de capital destinadas a outras entidades, como por exemplo a Mancomunidade do Salnés. Con respecto ao capítulo 3 do orzamento de gastos, mantéñense os 1.550 euros que viñan consignados, e no referido ao capítulo 4 do orzamento municipal de gastos, no que se refire a gastos correntes, figuran as transferencias para gasto corrente
derivados da Deputación, da Mancomunidade e de outras axudas a familias e institucións sin ánimo de lucro que alcanzan en torno a 230.000 euros. O capítulo 5, orzamento de gastos, non sofre variacións, e no capítulo 8 de activos financeiros con préstamos a longo prazo consígnanse 16.000 euros, e o capítulo 9 relativo a pasivos financeiros mantense igual a 0 euros. Por tanto, en resumo, o orzamento municipal para o ano 2026 trata de buscar o equilibrio entre a xestión dos recursos nos ingresos e nos gastos, que os gastos se axusten á realidade deste concello, que permitan garantizar tanto os investimentos que demandan os nosos veciños, que son necesarios para o correcto funcionamento dos servicios, e que permitan ter unhas instalacións municipais de calidade, que se fai preciso ademais coa xestión responsable dos ingresos e con compromiso manifesto de non cargar estes custos sobre os bolsillos dos nosos veciños. Gracias, Vanessa. Algunha aclaración ou observación por parte do SOE, Javier? Sí, gracias, alcalde. Despois de analizar este documento, pola nosa parte, a nosa sensación é de que estamos ante unhas contas obviamente continuistas, e despois de escoitar a portavoz pois tamén, porque tamén fala nese aspecto varias veces, ou se pode interpretar, ou se di literalmente. Son tardías, e siguen sendo tardías, temos que dicilo, porque estes orzamentos chegan cando siguen estando prorrogados os de 2025, vale? Esta é unha evidencia. Van antes que outros anos, eso sí, pero pero están prorrogados os anteriores. E teñen pouca capacidade transformadora para Ribadumia, vamos a dicilo, porque cando un concello chega tarde aos orzamentos, ademais de forma sistemática, chega tarde tamén a moitas outras cousas. Se chega tarde a pagar facturas, como vimos a ver hoxe no dato do período medio de pago, chega tarde a atender necesidades básicas, como o caso do abastecemento de auga, o punto limpo pechado desde fai anos, etc., e acaba producindo unha sensación de improvisación. Os datos do propio documento son bastante claros, máis alá de que o orzamento total baixa respecto do ano anterior de 6,7 a 6,4 millóns, pero o máis importante non é onde baixa, neste caso é onde sube, porque o gasto corrente sube case 470.000 euros, 468.000 para ser exactos, que se pode ver no capítulo 2. Isto ten que ver coa RPT da que falamos, que aprobamos antes, sí, claro, pero o gasto a cal non nos opuxemos, pero o gasto de persoal sobe en 228.000 euros, por tanto o resto non é da RPT, mentres o investimento real vemos que aquí matemáticamente cae. Para nós esta é a clave política deste orzamento. Cada vez custa máis manter o concello funcionando, pero vemos menos capacidade para atender as necesidades básicas. Isto notase nos viais municipais, notase nos servicios, notase no mantemento e notase nas infraestructuras. Ou, por exemplo, no abastecemento de auga. Vale? Nos últimos meses tivemos perdas e roturas e incidencias continuas na rede de abastecemento, que é moi bella e deteriorada en moitos puntos, e cando revisamos o orzamento atopamos 15.000 euros para investimentos en redes de abastecemento e partidas dispersas de cometidas e reparacións, pero sinceramente isto parece insuficiente para un problema que hoxe é prioritario para moitos veciños que pagan, como todos sabemos, recibos moi altos e mal emitidos, exixen unha calidade de servicio que este ao nivel do que se paga. Esperan ter, ademais, un servicio moderno e fiable. Co punto limpo tamén pasa unha cousa curiosa, hai partidas previstas, pero hai 15.000 euros nun apartado, 12.000 para xestión, pero a realidade é que o punto limpio parece pechado desde fai xa moito tempo, sen funcionar con normalidade. Despois temos o período medio de pago, como dixen antes, comenzamos o ano con período medio de pago superior a 81 días no primeiro trimestre, cando o prazo legal son 60. Isto xo dixen durante este mandato moitísimas veces, estamos en risco de estar apercibidos e de ter unha intervención polo Ministerio de Facenda. Isto non é algo puntual, é un problema estrutural grave que ademais asumen os provedores cobrando tarde. Cando o período medio está nese dato, é fácil observar que hai moitos proveedores que cobran moito máis tarde. Levamos tempo advertindo, como digo, desta situación en distintos plenos e os datos seguen empeorando,
E se empezamos así o ano neste primeiro trimestre, ademais, esperemos non acabar, eu me gustaría que non acabáramos así, pero o esperado sería acabar por encima dos 100 días. Esta evolución se repite como ten pasado nos anteriores anos. Tamén chama a atención a previsión de ingresos por allamento. Esta é unha curiosidade que quería resaltar, dunha parcela municipal, porque non sei o motivo, do polígono industrial por importe de 55.500 euros, e aquí gustaríanos saber que destino pensa darlle o goberno a estes ingresos patrimoniais, e se poden explicar un pouco máis de como vai ser o proceso, de en que punto está, porque non o aporta o documento. Non estou dicindo que o teña que facer, isto é un dato a maiores, que se poden explicalo, pois te agradecería. Porque isto digo porque cando a capacidade inversora propia ao noso xuicio é tan limitada, estas decisións con 55.500 euros que están previstos de ingresos son importantes. Aquí evidenciase, como digo, desequilibrios en prioridades. Hai 250.000 euros para a festa do Viño Tinto, por exemplo. Seguimos vendo cantidades moi pequenas para cuestións estruturais básicas e para moitas necesidades que levan tempo sendo necesarias. Esa é a nosa crítica. Non son as festas, son a falta de equilibrio nas prioridades. Non imos a decir que todo estea mal, eso non sería serio, vamos a ser realistas, pero hai moitas cousas e moitas partidas necesarias que non aparecen ou que son insuficientes, e iso é un dato obxectivo. E hai servicios que evidentemente hai que manter, pero o conxunto do documento confirma algo que xa vimos denunciando desde fai tempo. Dedícase cada vez máis recursos ao funcionamento ordinario, pero o Concello perde capacidade de transformar e de resolver os problemas de fondo e de manter calidade en servicios esenciais, como dixen antes, no caso de abastecemento de auga, que me preocupa especialmente. Tamén hai partidas previstas, non entendemos como se van a resolver no caso da piscina municipal, porque están previstas como se fose un ano ordinario, e nos gustaría unha explicación sobre este concepto. Ademais estamos dentro dun documento que presenta erros formais que non deberían aparecer neste principal documento. Hai partidas que non coinciden, hai diferencias entre o anexo de investimentos no capítulo 6, por exemplo. Son detalles menores, pero non deberían de aparecer. Creemos que estes problemas, este problema de prioridades que nos estamos poñendo hoxe encima da mesa, se deberían correxir. Votamos en falta de anticipación, planificación e resolución, e por ese orde, ademais. Gracias. Gracias, Javier. ¿Alguna aclaración o observación por parte de Somos? Bueno, empezar dicindo que vamos a intentar ler o meu argumento e a ver se non lle molesta a concelleira, aunque aquí leen todos. Hoxe traes a aprobación ao orzamento de 2026 e, como ben dixo o compañeiro, chega tarde. Chega tarde porque estamos debatendo o orzamento de 2026 co ano xa empezado. Estamos debatendo un orzamento por un importe total, como ben dixo a concelleira, de 6.464.471,71. Pero para nós chega tarde para planificar, chega tarde para executar, para dar unha resposta ordenada ás necesidades da veciñanza, que fai falta. E isto xa non é unha excepción. O ano pasado tamén se trouxeron os orzamentos tarde, prácticamente co ano xa rematado, e un ano pode ser unha excusa, dous xa unha forma de gobernar. Pero o problema non só en que chega tarde, o problema é o modelo de orzamento que nos presentan. A propia memoria recoñece no capítulo 2 o gasto corrente de bens e servicios que ascende a 3.044.605,64, cun incremento de 468.914,75 respecto ao orzamento do 2025. E ao mesmo tempo os investimentos reais baixan ata 846.526, cunha disminución de máis de 1 millón de euros respecto ao exercicio anterior. É dicir, máis gasto corrente e menos investimento real, máis cartos para manter a maquinaria funcionando e menos capacidade para transformar Ribadumia. E isto é unha decisión política, non estamos dicindo que todo o gasto corrente sexa malo. Evidentemente hai servicios como dependencias SAF ou a limpeza ou así, pero cando o gasto corrente sobe casi medio millón de euros e o investimento baixa máis de 1 millón,
hai que explicar moi ben cales son as vosas prioridades. E aquí vemos moitas partidas que soben, moitas previsións optimistas, e en cambio cousas pouco compromiso, claro, cos problemas estruturais do Concello. A memoria tamén recolle un incremento de 63.000 euros nos impostos directos ou un aumento de máis de 34.000 nas tasas, prezos públicos ou outros ingresos. A pregunta é evidente: se o Concello xa ten problemas para cobrar o que ten pendente, que garantía temos de que estas previsións sexan realistas? Ou estamos simplemente ante unha maneira de cadrar o papel? No caso do lixo, por exemplo, prevese unha recaudación importante pola tasa, e queremos saber con claridade como se calcula esta previsión, se o custo do servicio segue subindo e se o gama cada vez pesa máis nas contas municipais. A veciñanza ten o dereito a saber se isto vai acabar repercutindo no recibo ou se o orzamento volve a quedar curto desde o inicio, e a ver canto tardaremos en traer unha modificación de crédito. O mesmo paso ca auga. O gasto en auga segue sendo moi elevado e, mentras tanto, seguimos sen ver unha aposta clara por actuar sobre a rede e reducir as perdas ou facer unha auditoría. Levamos tempo falando dun problema estrutural. Se hai perdas importantes na rede e pagamos auga que logo acaban polos camiños, non abonda con poñer máis cartos cada ano. Hai que xestionar mellor, porque un concello non se xestiona pagando máis cada ano polo mesmo problema, xestionas atacando o problema de raíz. Tamén temos o gasto en enerxía eléctrica. Despois dos investimentos en eficiencia, luces LED e placas solares, o normal sería ver un aforro claro nas contas, pero este aforro non aparece coa forza que debería. Por iso preguntamos se están funcionando correctamente estas instalacións, se están legalizadas e están producindo o aforro previsto. Porque se o Concello inviste en placas solares e a factura non baixa, alguén ten que dar explicacións. Hai tamén partidas que resultan difíciles de explicar á veciñanza, por exemplo, o que dixestes antes, estudos, traballos técnicos externos, contratacións profesionais recorrentes e mantemento que son servicios que cada vez custan máis. E aquí hai unha contradicción clara. Cando se fala de reforzar os servicios municipales, sempre hai límites, sempre hai excusas e sempre hai prudencia, pero para contratar por fora, para estudos, asesorías e traballos técnicos, sempre aparece marxe. Este orzamento tamén fala do punto limpio. No anexo de investimento aparece unha partida de 15.000 euros para melloras de instalación do punto limpio. E a pregunta é evidente: antes de falar de melloras, non sería mellor abrir o punto limpio? Porque Ribadumia ten un punto limpio novo, pechado, e iso é unha imaxe perfecta de xestión deste goberno. Obra feita, servicio parado e veciñanza sin solución. Non se pode presumir de investimentos e logo non se poñen os servicios a funcionar. E hai outro punto que para nós é especialmente grave: a piscina municipal. Temos todos coñecemento dun problema serio no vaso da piscina. Non vamos aquí a facer un informe técnico, porque quen debería ter ese informe en riba da mesa sodes vos, o goberno. Pero o que si sabemos é que hai un problema real, visible e moi serio. En este orzamento botamos de menos unha partida clara, concreta e suficiente para reparar e garantir a apertura da piscina municipal no verán. A piscina non é un capricho, é un servicio moi utilizado polas familias, asociacións, polos nenos, nenas, pola mocidade e, sobre todo, pola veciñanza durante o verán. Se chega o verán a Ribadumia e non hai piscina municipal aberta, a xente vai non notar e vai non notar moito. E cando as familias pregunten por que non teñen piscina, non valdrá cunha partida xenérica ni unha excusa técnica. Habrá que explicar por que non se planificou a tempo. Isto tamén é gobernar, priorizar non só é facer grandes anuncios, priorizar é ver os problemas antes de que estoupen, manter os servicios públicos e garantir o bo funcionamento das instalacións municipais que usan os veciños. Tamén vemos un aumento importante en partidas vinculadas cos eventos deportivos, e nós non temos en conta nada dos eventos deportivos, pero se hai capacidade para incrementar o gasto en eventos, tamén temos capacidade para reforzar as axudas aos clubs e asociacións locais que levan tempo pedindo, porque os clubs e asociacións do noso concello tamén contan. E mentras tanto, as partidas para problemas básicos seguen sendo pequenas. No anexo de investimentos aparecen 2.000 euros para cometidas de saneamento, 2.000 euros para cometidas de abastecemento, 9.000 euros para instalacións deportivas, 7.000 euros para vías públicas. Este é a foto real do orzamento para nós. Grandes cifras para gasto corrente, pero cantidades moi limitadas para problemas que a veciñanza leva tempo trasladando: saneamento, abastecemento, camiños, instalacións deportivas, mantemento e servicios básicos. E claro,
Despois aparece unha partida de 15.000 euros para xurídicos e contencioso e temos outra fotografía. Cartos para pleitear sí, pero cartos para solucionar problemas estruturais, poucos. Este orzamento non resolve os problemas de fondo de Ribadumia, non resolve os problemas da auga, como ben dixo o compañeiro, non resolve o problema de saneamento, non resolve o problema do punto limpio pechado, non dá unha resposta clara ao problema da piscina municipal, non aposta con forza polos clubs e asociacións locais, e non reforza como debería o mantemento real das parroquias. E non cambia unha forma de gobernar basada en chegar tarde, parchear e gastar máis para tapar os problemas que veñen de atrás. Este goberno fala moito de xestión, pero o orzamento é onde se ve verdadeiramente a xestión. E aquí a verdade é clara. Sobe o gasto corrente, baixo o investimento, hai previsións de ingresos que merecen explicacións e hai servicios públicos sen resolver e hai prioridades que non compartimos. Ribadumia non necesita un orzamento para ir tirando, necesita un orzamento para cuidar o que ten, para abrir o que está pechado, para reparar o que está roto, para planificar os servicios e para responder ás parroquias. E este orzamento non fai isto. Por iso, e tamén porque, bueno, ao longo do ano presentamos unha serie de propostas e mocións que este orzamento non recolle coa ambición necesaria, o noso voto será en contra. Nada máis. Gracias. Alguna aclaración, observación, Vane? Bueno, en primer lugar, porque creo que algo que comentaxedes os dous, comentades que facendo unha comparativa do orzamento municipal de 2026 con respecto ao 2025, vos chama a atención o capítulo 6, por exemplo, de gastos, creo que mencionaches os dous, de investimentos reais no Concello. O orzamento municipal do 2025 aprobouse hacia finais de ano, hacia novembro, co cal todas as previsións de execucións de obras que o Concello tiña previstas xa estaban incluídas nese orzamento. Eu veño de facer unha exposición, unha explicación, tanto do orzamento de ingresos como do orzamento de gastos, no que aparte fixen mención especial e recalquei que había algunhas obras que estaban previstas, como por exemplo a do Calixón Loureiro, que é unha obra de en torno a 1.100.000 euros, para o que xa temos unha partida subvencionada de 700.000 euros, que non aparece reflexada no orzamento municipal, á espera de que, a través de achegas con outras administracións, poidamos conseguir o 30% restante. Co cal aí xa tendes 1.100.000 euros a maiores destos investimentos reais, entre outras cousas. O tema do abastecemento de auga, que creo que é un tema que tocaches os dous, me imagino que despois o alcalde querrá facer algunha aclaración. A rede de abastecemento de auga de Ribadumia, debería desde saber os dous, ten unha casuística especial na comarca, que se sirve a través do depósito que está ubicado en Setepías, e dá servicio tanto ao Concello de Ribadumia como a parte do polígono industrial de Cambados como ao Concello de Meis. Co cal, falar con esa alegría que falades de que hai que renovar a rede de abastecemento, que é todo un pouco imprevisto, que hai pouco importe para destinar a este servicio, que é un servicio prioritario. Eu creo que cando falades non tendes en conta todo o trasfondo que hai detrás, é dicir, que non é un problema únicamente do Concello de Ribadumia, é un problema da comarca, é un problema de darlle solución desde outro ente. As fugas e as averías que está vendo ahora na rede de Ribadumia está soportando Ribadumia, e na que esa auga despois se sirva a Meis ou se sirva ao polígono de Cambados, por exemplo. Co cal hai que ser un pouquiño máis cautos cas informacións ou cas afirmacións que se fan. Evidente, hai moito que mellorar na rede de abastecemento de auga. Comentabas que non se fixe unha auditoría, así que se fixe unha auditoría da rede de auga, e hai que ver hacia que pasos, porque as inversións, os recursos son os que son, e hai que acertar moi ben cas inversións que se fan para mellorar a rede de auga. Comentabas tamén, isto faime especial, o tema da partida dedicada a xurídicos e contenciosos. E coméntalo precisamente ti, cando o maior número de pleitos e
temas xudiciais que hai no Concello están promovidos a instancia de Somos Ribadumia. Evidentemente, e ti a quen denuncias? Pero ti a quen estás denunciando? Ti a quen estás denunciando? A quen denuncias? A quen denuncias? A quen? A Vanessa Jorge, a David, a Pepe Pérez, a quen denuncias? Ao Concello de Ribadumia. Pois no orzamento de gastos do Concello de Ribadumia ten que ir unha partida destinado a xurídicos e contenciosos. Comentas tamén que se incrementan as partidas de eventos deportivos en detrimento das axudas que en vez de repartirse aos clubs... Deixame terminar. En lugar de incrementar as axudas ás entidades e clubs. As axudas... Eu dixenche que se hai cartos para unha cousa, tamén hai para outra. Non dixen que quitases cartos dun lado para metelo no outro. En lugar de reforzar as axudas a entidades e clubs. En lugar non, dixen que se hai cartos para unha cousa, hai para outra. O Concello de Ribadumia non só apoia as entidades e clubs a través das subvencións municipais que están destinadas fundamentalmente a base ou a actividade do día a día, sino que ademais apoia aquelas actividades que de forma extraordinaria, campeonatos, torneos e demais, que os clubs fan Baixada do Umia, ciclismo, Copa Ribadumia, todos os clubs deportivos de Ribadumia que fan un evento teñen apoio do Concello, ademais de para a súa labor diaria, para a súa xestión diaria da súa base, tamén para aqueles eventos que fan. Bueno, vou facer solo un pequeno apunte ou tres pequenos apuntes, porque creo que vale a pena solamente 2 ou 3 cuestións. Primeiro, porque creo que hai que ser a veces responsable co que se dice. Eso creo que é importante. É dicir, nos en materia de financiación podemos dicir, creo que se pode presumir que, por exemplo, no campo da Bouza, que pois, efectivamente non estaba nas mellores condicións que éramos conscientes, aí fixemos un cambio de césped que costou 275-80.000 euros aproximadamente, dos cales unha parte foi financiada pola Diputación e outra parte foi financiada pola Xunta de Galicia. Síguese traballando nesa zona e aí vamos a invertir 1 millón de euros, dos cales 700.000 euros os pon a Xunta, o sea, a Diputación, perdón, sobre 300.000 euros aproximadamente pois os pon a Xunta de Galicia, que precisamente denunciástedes ao Concello, non porque se fixeran, si existe, pode existir algún defecto de forma, algún defecto de forma, pero hai que ser respetuosos e sobre todo responsables. É dicir, ti con esa denuncia e con esa sentencia, é dicir, o que estás privando é unha entidade deportiva, a un colexio público Julio Becerra Malvar, a toda a familia da AMPA dos CRAS mismo, é dicir, a que non se poidan facer esas obras. Iso é o teu obxectivo como político, precisamente porque bueno, pues, porque iso costalle 0 euros ao Concello. É dicir, hai que pensar, e os veciños teñen que pensar, vos como responsables da oposición tamén tendes que pensar que o Concello somos un dos concellos que máis que menos recauda en materia de impostos, en materia de tasas. E máis, están conxeladas as tasas creo que dende o ano 2012. Este equipo de goberno non actualizou ningunha tasa, é dicir, por lo tanto, o Concello de Ribadumia está sendo un dos concellos aguantando, que costa moito aguantar, por suposto, pero estamos aguantando para non subir, mentras que os concellos de arredor, e os concellos da provincia, e os concellos
pois están incrementando impostos, xa os incrementaron fai 3, fai 4, fai 5 anos, nós como Concello non aumentamos nada, non é o mesmo gobernar con máis 400 ou 500 mil euros máis que gobernar con 400 ou 500 mil euros menos. E a verdade é que estamos contentos porque creo que se están prestando servicios en todos os ámbitos, non? A parte de distintas inversións que se fixeron, 250.000 euros no colexio, agora na carretera do Couto de Arriba pois 1,3 millóns de euros, e podíamos citar, é dicir, a calle Caleixón Loureiro, como se dicía pois a compañeira, pois estamos falando de un proxecto de 1.084.000 euros, 1.084.000 euros, aspiramos a que o Concello pois non poña fondos propios, recursos, porque, insisto, o Concello de Ribadumia non recauda para poder levar a cabo esas actuacións. Pero estemos nós, estedes vos, estén outros. Pero nós somos capaces de negociar coas distintas administracións para que o Concello nos salga 0 euros, para que podamos ter precisamente esas infraestructuras, aparte de que podemos falar de Lois, distintas actuacións que se están levando a cabo na Medoña, que creo que hai unha valoración moi positiva, un proxecto que temos no entorno da iglesia de Lois tamén, agora se vai a empezar unha actuación na Picoña. É certo que Lois estaba un pouco pois en todos estos anos, e históricamente pois un pouco máis con menos infraestructuras, posiblemente, non? Pero creo que se está collendo tipo, mesmo ali na Cruz, pois creo que tamén se fixe unha actuación pois moi importante e interesante, en Leiro tamén se fixo, ou se vai, bueno, se destina agora unha partida importante na baixada da iglesia hacia o Noval, se están facendo varias actuacións, unha actuación moi importante que se fixo aquí no Freixo, que costou aproximadamente uns 100 e pico mil euros, agora se van a invertir tamén aí pois unha cantidad, porque había dúas perpendiculares a ese vial que se preparou, que quedaron pendientes porque pois non había partida para eso. Aquí en Ribadumia se vai a facer tamén outra actuación, se vai a facer unha actuación tamén ali en Besomaño na iglesia de Ribadumia pois tamén se van a facer aí 80.000 euros, e aparte tratamos de buscar financiación nas distintas administracións, porque repito, e creo que os veciños tamén o teñen que saber, solo co que recauda o Concello de Ribadumia non podería ter estas infraestructuras, e isto é unha realidade. Por lo tanto, creo que as cousas se están facendo, creo que máis ou menos ben. Todo pode ser mellorable, por suposto, e podíamos citar máis cousas, podemos falar de Xisán, que se fixe unha actuación que era moi demandada, que estuvemos aguantando precisamente ali na zona do Barroso, se fixo outra ali na zona do Mosqueiro, en Sisenla, é dicir, no Couto de Arriba, é dicir, que prácticamente actuamos en todas e cada unha das parroquias, alumeados públicos que se fixeron distintos alumeados públicos, agora se vai a facer outra partida de alumeado público en distintos puntos do Concello, é dicir, que o Concello de Ribadumia, sin subir impostos, sin incrementar impostos, por certo, que sacaches nos medios de comunicación e nas redes sociais con moita valentía que o Concello de Ribadumia subeu a taxa de basura. E un día no pleno te dixemos que nos dixeras como e cando, de momento ainda non nos dixeches como se subiron, porque o Concello de Ribadumia non modificou ningunha taxa, non é o noso, non pretendemos de momento, pero porque os costes de vida, aquí calquer familia sabe que o que antes valía 50, pois hoxe vale 90 ou 100. Isto é unha realidade, non estamos inventando nada os que estamos aquí. Por lo tanto, pois iso creo que hai que ter en conta. En materia de eventos deportivos, cando dices unha partida ou outra partida, mira, o Concello de Ribadumia primeiro aposta polo deporte no seu conxunto, polas entidades culturales, deportivas e sociales. Nas entidades deportivas, a parte da subvención, que despois, bueno, pues, se vai a dicir, a parte se levan a cabo distintos eventos deportivos. E eses eventos deportivos son para as entidades deportivas, precisamente para darlle esa fortaleza e para darlle ese plus a cada unha das entidades que aquí en Ribadumia pois practica pois o deporte. E eses eventos, precisamente, que son de rango superior, que o Concello de Ribadumia
pois tratamos a veces de promocionar como turismo deportivo, porque son eventos que ao final o que buscamos é que teñan esa presencia máis alá de Ribadumia, incluso da provincia de Pontevedra, e que se nos coñeza pois máis alá, e creo que se está conseguindo ese traballo, non? Que se o quixera pagar o Concello de Ribadumia non teríamos capacidade económica, e a través dos distintos eventos deportivos deste Concello, pois somos capaces de chegar moito máis alá. Por lo tanto, sí que estamos apoiando as entidades deportivas porque sí, mantemento das instalacións, e eso podemos dicir, as instalacións municipais de Ribadumia, eu creo que non fai falta que o digamos nós, é dicir, calquera veciño da comarca, eu creo que saben que en Ribadumia, porque que saben que en Ribadumia precisamente que temos unhas das mellores instalacións, e podemos dicir algo máis. Sin esas instalacións que tuvesen ese nivel, evidentemente non se poderían levar a cabo eses grandes eventos que se están facendo en Ribadumia. Podemos criticar, ou mellor, algunhas cuestións, que poderíamos falar tamén delas, pero que non se pode falar sin ton ni son, non? É dicir, hai que ser, creo que, respetuoso ao mantemento das instalacións, das distintas actividades que se levan a cabo para todos os veciños de Ribadumia. Creo que iso é obvio, é dicir, moi poucos concellos están á altura de que haxa distintas actividades no Concello de Ribadumia. Creo que xa non solamente incluso de Ribadumia, é dicir, que o auditorio ten un funcionamento importante para que todos os veciños de Ribadumia poidan disfrutar del, pero a veces distintas entidades que están incluso vinculadas co Concello de Ribadumia e que está a súa disposición. Podemos falar das bandas de música, podemos falar pois incluso veciños, é dicir, cooperativa Paculola que celebran aí, pero como eso podemos dicir moitas outras cuestións, é dicir, eso ao final pois ten un mantemento, e ese mantemento dámoslle nós precisamente porque ten que ser así, non? Podríamos falar máis, vamos a falar tamén do punto limpio, vamos a falar da piscina, que nós non esquivamos o que pode ser a piscina municipal. A mí me gustaría saber, porque falaches de abastecemento de auga, tamén o falou o compañeiro Javier, do que pode ser o abastecemento de auga. A mí me gustaría, tes 5 minutos, se queres, ou 10 minutos, que me describiras exactamente o funcionamento da auga no Concello de Ribadumia. Tes 5 minutos para dicir como captamos, como se reparte, donde se reparte, para poder falar con certa autoridade. E nos entramos ao debate, que non hai absolutamente ningún problema. Como se dicía antes Vanessa Jorge, nos fixemos unha auditoría da rede. Claro que se fixe unha auditoría da rede. Pero a mí me gustaría que describises ahora, tes 5 minutos ou 10 minutos, e incluso Javier che pode axudar de saber como funciona a auga municipal no Concello de Ribadumia, porque para falar hai que falar con propiedade, porque falar por falar pois é moi difícil. Entonces tendes 10 minutos para describir como funciona a auga municipal no Concello de Ribadumia. E nós entramos ao debate e aclaramos precisamente todas estas cuestións. Por lo tanto, tendes aí 10 minutos, falades de auga, eu vos vou aclarando as dúdas que poidades ter, porque se nós queremos, é dicir, que os veciños sepan precisamente como funciona a auga. Claro que é importante que sepan a verdade, é que non se pode falar por falar. Entonces, tendes 10 minutos para dicir como se capta, como se reparte a auga, en que puntos, e eu, a medida que vos vaiades falando, se me permitides, falamos un pouquiño sobre todo eso. Por lo tanto, tendes a palabra precisamente para ver os recorridos, e eu vos vou explicando o que pretendemos facer e o que se vai a facer. Moi ben, non contaba con esta intervención, pero agradezo ya, señor alcalde. Moi ben. Sobre o tema da auditoría de auga, é curioso, vame sobrar os 10 minutos, como lle sobrou a vostedes o tempo para entregarnos o informe sobre a auditoría que pedimos fai 2 meses. Que curioso. Que curioso. O informe está, Sí? Sí, sin duda. Ti tes o informe, Marcos? Non. O informe está. O informe non está onde debe estar, que é onde o pedimos. Entón, sobre isto, eu non lle interrumpín. Non temos o informe. Pedimos o informe da auditoría de auga fai 2 meses e non o temos. Eso que eu creo que vale como descripción. Con respecto ao tema do abastecemento de auga, díxose por parte da portavoz que falei con alegría. Bueno, non sei se falei con alegría, con pena desde logo non. Creo que fun bastante respetuoso.
O que si me pregunto, eu paso a pregunta ao equipo de goberno, que debería ser máis cauto, falando da rede do abastecemento. Que nesa atitude dixen? Por que debería ser máis cauto? Xa rematei. Pero, insisto, o informe da auditoría Sí, interviño. pedímolo fai 2 meses e non o temos. Sergio. Sobre o informe da auditoría. No, pero que, vamos a ver, aparte do No, informe da auditoría que vamos a falar, existe, sí, pero vamos a falar do vouche informe da dicir eu auditoría que tamén. dixeches que existe unha auditoría. Eu pedín ese informe e a min entregouseme moito antes que tal, e eso non é un informe como tal. A ver, Non é un informe, máis se me dades o resto do pleno podo buscalo tranquilamente, digo vos eu que non é un informe. Sí, pidi un informe de auditoría. Vale, despois por unha connotación, mira, falaches dos eventos deportivos e tomástelo no, como pero unha espera, connotación despois, negativa. Se queres falamos dos eventos deportivos. A ver, vamos a porque é importante este tema, é dicir, ti tes o informe da auditoría. Da supuesta. Pero a ver, aquí non hai supuestos, Sergio. A ver, vamos a ver. Ti tes o informe da auditoría. O sea, bueno, pues disculpa, no, yo non se vos entregou, pero o compañeiro si a ten, ¿no? Si a ten. Vale. Mira, no, Bien. pero eu dixen que Pero, non é un a informe de auditoría, non é unha auditoría. É que dá igual, podes dicir o que queirades que é unha auditoría, que non é, pero non é unha auditoría porque perdeste a subvención, non chegastes a pedir a subvención que daban antes Sergio, para pero facer unha vamos a ver, auditoría de auga. Vamos a ver, eu creo que estás perdendo un pouco a orientación da conversa, o sea, nos podemos demostrar públicamente que esa auditoría tiña unha subvención e se pagou a través dunha subvención. Non pode ser que unha persona, un político que poña en duda a un técnico, que a auditoría non fixemos os políticos, a auditoría fan os técnicos. É dicir, uns técnicos contratados que se lle paga. Pero se ves algunha anomalía na auditoría, habrá que falar co técnico. Non sei se me entendes o que decir, porque iso xa se escapa do noso control. Independientemente deso, ti sabes onde se explicas o proceso da auga municipal en Ribadumia? Porque é importante que sepas o proceso de auga de Ribadumia. Porque cando se fala hai que falar con credibilidade. Sabes como é a xestión da auga en Ribadumia? De verdade necesitas unha resposta despois de mentir públicamente nun pleno que a auditoría non existe. Vamos a ver, eu creo que secretaria municipal, existe o informe ou non existe o informe? Un informe non é unha auditoría. Existe auditoría ou non existe auditoría? Vamos a ver. Existe un informe de auditoría que se ha pagado con cargo a una subvención que ha sido concedida para eso. Un informe. No, é unha auditoría, é dicir, vamos a ver, é que pero eso mañán podemos colgalo na páxina do Concello sin problema ningún, pero sin ningún tipo de problema. É dicir, Si veo ese informe desa auditoría sabe perfectamente como funciona a rede de Ribadumia porque está explicado, que o explique se veo o informe. Este grupo non o veu. vale, pero Non me estou dirigindo a ti, estou me dirigindo a Pero como estamos todos bueno, pero vamos a falar deso porque sí que é importante eses temas cando se falan son moi importantes. co cantero e tanto co Auditoría, abastecemento de auga en Ribadumia. Que consta de 169 páginas. Bueno, e se supuestamente tes ese informe, se por que supón- sigues perdendo auga? Se supón, Sergio, que o mismo informe que tes ti se supón que este. E se supón que aquí pon Auditoría Municipal de Abastecemento. E se supón que está firmado por 2 técnicos. Se supón. É dicir, ti podes poñer en duda isto se ti tes acceso a este informe. Bueno, eu creo que primeiro hai que ser
respetuoso, pero hai que ser respetuosos con todos, cos redactores desta auditoría, porque isto pódese demostrar, e pódese colgar na página do Concello que isto se che pasou a ti. Eu podo entender que ao mellor ao PSOE non se lle pasou, que se lle pode pasar porque está a disposición e é público, pero máis alá de todo eso, Javier, como funciona a auga no Concello de Ribadumia? Como funciona? Sí, como funciona a auga Como non en se me Ribadumia? respondeu á pregunta anterior de por que tiña que haber sido cauto, que ainda sigo sin entendelo, Vale. e como non temos o informe, que gracias por reconocer que dous meses, Sí, no, dous pero si non hai problema dous ningún. meses pediches o informe e non se entregou. Pero Como si non hai ningún problema, si bueno, tendes non sei acceso a se él sin hai problema ningún ningún, o problema, compañeiro no. ten, o sea que non Sí, temos unha ningún tipo de pregunta problema. sobre este tema. A min o que Porque estamos falando necesitamos, Javier, é que nos digades como funciona a auga en Porque Ribadumia estamos, para poder criticar. ainda estamos no punto dos orzamentos, non? Sí, Sí. pero precisamente que aí estábamos falando. 2 meses que fai, Sí. e non é o informe que Si máis non, nos mira, está eu tardando. Vouche explicar porque Se rompe unha... sei que non tes idea deso, entonces como non Bueno, tes me idea. podecheme haber pasado o pero non informe tes dar, idea. ou dar orden que O sabes Concello que de pedimos. Ribadumia, o Se Concello de rompe Ribadumia, unha pregunta. Sergio, atende non me interesa, que moi chamamos ben. De fago no, despois en rosa pero sí, preguntas. pero que non hai problema ningún. A auga municipal de Ribadumia, primeiro o Concello de Ribadumia, o equipo de goberno fixemos un estudio precisamente de toda a rede municipal do Concello de Ribadumia. Viñeron os técnicos, topógrafos, se auditaron e entendemos que está nun porcentaje moi alto, e de feito outro día estivemos con un técnico de augas e veu precisamente o mapa, digamos, de toda a rede do Concello e dixo que tiñamos un gran traballo feito. E somos conscientes de que pode estar ao mellor nun porcentaje dun 80%, porque efectivamente a medida que se vai avanzando, ao mellor hai algunhas correccións, porque non había non había esa información, pero sí é certo que o equipo de goberno fomos facendo ese traballo. Segundo, se capta a auga, e iso creo que é importante que se sepa, se capta a auga, se potabiliza a auga, que tanto se fala ás veces, se potabiliza a auga, e a auga ven dunha tubería precisamente ao depósito de Ribadumia. É que non sabes, pero tes que atender para explicarlo. Non sabes. Falas por falar, pero non sabes. Entonces, esa auga ven a través da Modia e ven ao depósito de auga do polígono industrial, de Sete Pías. E aí repartimos, se chaman alta, é dicir, o que é a mancomunidade, e despois vou a falar, porque que sí que é un tema importante, ven en alta hasta o noso depósito de Sete Pías. Entonces, no depósito de Sete Pías, que ten a vez unha capacidade, creo que 1,5 millón de litros, aí se distribuye para todo o Concello de Ribadumia e ao mesmo tempo pasa para o Concello de Cambados. É dicir, o Concello de Ribadumia alimenta o Concello de Cambados no entorno do polígono industrial. E ao mesmo tempo alimentamos Meis, é dicir, toda a auga municipal que se sirve en Meis pasa polo Concello de Ribadumia e pasa a través do que era ali en Lois o Carneiro, e aí hai un contador que sigue para a volta do Castañal hacia Portarisa, onde teñen un bombeo precisamente ali pois os de Meis, e ao mesmo tempo tamén hai unha tubería que vai hacia Paradela, porque Meis sírvese por 2 puntos, non? É certo que a veces cando salen nos medios, porque claro, a veces non se dicen toda a verdade, e a veciñanza mellor tamén descoñece toda a verdade, pero vos os políticos que a veces criticades, tamén vos faltan datos precisamente, porque non tendes toda esta información, ou ni a buscades tampouco, entonces servimos tamén a parroquia de Paradela, non? Bien, a auga ven en alta, nos sirven en alta, e despois pasa en baixa por todo o Concello de Ribadumia precisamente para convertirse en alta para cada un dos concellos, tanto para Cambados como para Meis, para o polígono industrial, e Meis por 2 vías, unha que vai para Paradela e outra que vai para Portarís. Vale. É dicir, toda a auga que se sirve aí pasa polo Concello de Ribadumia.
Isto é histórico, é dicir, isto non é da nosa etapa, iso ven dos anos 80, 85, 88. Entonces, nos fixemos unha auditoría, fixemos algunhas inversións precisamente para ter controlado o que é o Concello e as cuentas, os litros. Si é certo que a mes non daba chegado a auga, no ano 2015, cando nos entramos aquí, a Mancomunidade, despois de negociar coa Mancomunidade, temos un enganche precisamente en Puentarnelas que ven directo a conectar a toda a rede que é nosa para dar máis presión. E ao mesmo tempo aquí en Barrantes, tamén xunto ao puente, tamén hai outra tubería que lle dá auga a todos os veciños e aos polígonos e a Meis. Por lo tanto, toda a auga que se sirve por Meis pasa por Ribadumia, nós lle temos que dar non, nós somos generosos, por suposto, entonces, porque nós non lle cobramos nada a Meis, é dicir, pero iso é histórico, entendes? Entonces, si se sirve agua a Meis e se sirve por las dúas vías e auga a Cambados. Si é certo que a veces salen nos medios de comunicación cando Cambados ten un problema de auga no polígono industrial, se dice, no, é que Ribadumia non lle dá auga a Meis, non. O sea, os de Cambados dicen que a problemática está en Ribadumia. Non, é que a veces non chega a Ribadumia, entonces non lle pode dar agua a Meis, que é distinta a lectura. E segundo, cando hai unha ruptura en Ribadumia, claro, sufre a Meis, claro, a veces nos feibos, nas redes sociais dícese, non, é que hai unha ruptura en Ribadumia, por iso non teñen agua eles, claro, é que a agua pasa toda por Ribadumia. Ribadumia se ten que encargar precisamente de suministrar. Vale. Non somos conscientes de todas esas problemáticas. E eu, como presidente da Mancomunidade tamén, pois evidentemente, pois sei como funciona bastante o sistema, non? Entón, agora mesmo se aprobou unha subvención, porque senón é moi difícil poder detectar todas estas fugas, ou todas estas desviacións, se existen esas desviacións. Unha subvención que veu precisamente unha subvención de 450.000 euros, vai haber 37 puntos na comarca, é un proxecto de 450.000 euros, 37 puntos na comarca, dos cales 12 puntos veñen precisamente para Ribadumia para digitalizar todo o proceso da auga, porque senón é moi difícil localizar onde está a auga. E eses puntos, pois sí que nos van a permitir precisamente pois ter un control máis da auga. Evidentemente, isto tendelo que saber tamén, e os veciños tamén o teñen que saber, que eu creo que é importante que se sepa, a auga, Ribadumia ten que ser generoso, e Ribadumia está sufrindo pois unhas consecuencias que veñen pois de fai moitos anos, que evidentemente se vai a licitar próximamente para o próximo ano, e Ribadumia, e iso sí que vou dicir aquí, xa non vai a pasar polo como se está servindo a auga neste momento, é dicir, non, porque Ribadumia non está disposta a perder é que se sirva auga a Meis, non sei se é que se sirva auga a Cambados. Temos que ser generosos, aí non hai ningún tipo de duda. Pero este é a realidade, entendes o que decir? É dicir, ti sabes o que é tubería en algo, cando son as tuberías principales elevan auga aos concellos. E aquí faise de tal maneira que se sirva auga en baixa e despois unha empresa cobra en alta en cada un deses concellos. Entendes o que quero dicir? Entón, como se detectan esas pérdidas, esas fugas, etc. Pois é bastante difícil. En auditoría, pois tampouco son capaces moito de tal, pero a auditoría é real e non está feita por nós. Non sei se me entendes o que decir. Por tanto, cando se fai un mínimo de crítica ou cando se fai polo menos non faltará a verdad, porque senón pois pasa algo, non? E sobre todo cando non hai conocimiento de como funciona pois a rede de auga. Por tanto, creo que en materia de auga, cando queirades falar, podemos falar. E aparte é importante explicarlle aos veciños, porque creo que os veciños teñen que saber toda esta verdad. É dicir, nós non queremos evitar ningún tipo de escapar deste problema. Non, existe un problema, precisamente, pero estáse buscando solución. Estáse buscando tamén desde a Mancomunidade, porque o que si está claro é que a eses concellos non lle sirve directamente a Mancomunidade en alta, pasa en baixa e se convirte en alta, algo pouco, pero bueno, se está facendo desde fai moitos anos, e evidentemente na nova licitación, pois Ribadumia pois vai a tratar de que, bueno, pois isto ten que funcionar de outra forma, Meis ten que servirse a auga de outra forma, podese servir por Ribadumia, que nós somos generosos, pero evidentemente as pérdidas non poden ser para Ribadumia. Eso tamén non hai que poñer encima da mesa. Esperemos que cando así sea, levantendo a man con nós. Non sei se me entendes o que quero dicir. Vale. Por lo tanto, en materia de auga, creo que xa falamos bastante, pero é dicir, nos, porque non hai tempo, pero canto tempo que irades, non sei se me entendes o que quero dicir, pero é máis.
Eu vos invito incluso a que esteades cos auditores para que vos expliquen a verdade. Porque ademais debe de ser público, é dicir, non é algo que teñamos que saber solamente o equipo de goberno, non, é algo que teñen que saber os veciños como funciona o sistema, e onde están as pérdidas e como están as pérdidas, é dicir, é que non temos nada que ocultar. Isto é así. Entón, vir a falar de auga sin saber nin por onde pasa, nin como son as tuberías, me parece bastante atrevido, non? Nós somos respetuosos, calamos, non lle damos importancia, etcétera, etcétera, pero, a ver, chega un momento en que hai que, non quería, pero chega un momento en que cando se insiste, bueno, pues algo temos que dicir, e algo estamos dicindo, non sei se me entendes o que dicir. E a veces a presidencia da Mancomunidade tamén sirve precisamente aí. Nós tamén como Concello tamén algo que queremos dicir, non sei se me entendes o que dicir, e o estamos facendo. Entendes? Porque algo ten que cambiar. A parte dunha planta potabilizadora que se vai a poñer na Mancomunidade, porque claro, a auga chega ao grifo como chega ao grifo, non, é que detrás hai moito traballo, Sergio. Non chega ao grifo de casualidade, non, é que detrás hai unha captación, hai unha depuración, hai un surtidor que vai aos depósitos, entendes? Hai que manter as presións para que chegue aos nosos concellos, non sei se me entende. Isto é así, non é solamente comentar o que nos interesa a cada un, e sobre todo para criticar políticamente. Bueno, dito isto en materia de auga, si podemos seguir falando, pero posiblemente outro día, e falamos outro día. Dito isto, vamos a ver, en canto á tasa de basura, creo que comentei antes, e se non o comentei antes, a tasa de basura, a mí me gustaría que explicaras lle explicaras aos veciños como sacan nas redes sociales e como sacas nos medios de comunicación que nós subimos a tasa de basura ou que subimos a basura. Pero vamos a ver, iso é absolutamente unha auténtica mentira. Iso é unha falta de respeto, xa non solamente a nós, iso é unha falta de respeto aos veciños. Que alguén insinúe aos veciños que se suben as tasas sin subir as tasas, porque eso nós podemos demostrarlo, é que non hai absolutamente, o que pasa que nós, bueno, pues fallamos, pasamos, tampouco nos preocupa o que podades dicir, porque unha detrás da outra eu entendo que aos veciños lle terá que cansar, digo eu, porque senón é demasiado, pero isto é así, é dicir, eu creo que non poden demostrar baixo ningún concepto que o Concello de Ribadumia sacaste des notas de prensa, sacaste des blogs, mandaste revistas ás casas. Chicos, hai que ser respetuosos. Este é o principal foro de debate, o pleno municipal. Entendes o que quero dicir? Nos aquí podémonos confundir como todo na vida, pero hai que ser serios. Hai que ser serios e respetuosos. Con respecto ao punto limpio, mira, creo que Ribadumia vai a ter o mellor punto limpio, creo que moi en breve, agora vais a asfaltar ali un vial, a ver se nos rematan aí ese vial, pero vamos a ter o mellor punto limpio, ou un dos mellores puntos limpios, coa mellor xestión de punto limpio. Non solamente eso, senón tamén en materia RSU, aparte con un proxecto piloto que non nos vai a ser fácil poñer en marcha, pero vamos a poñelo en marcha. E a parte municipal, non estamos privatizando o servicio, que tamén creo que é un valor añadido e creo que é un valor importante. Despois falastedes da piscina municipal. Vamos a ver, si é certo, a piscina municipal pois está levantada dun lado, comprobamos hai pérdidas de agua, pero é certo que estamos traballando coa aseguradora, estamos traballando cos abogados, estamos facendo un informe, estamos reclamando á compañía, porque esa piscina municipal, decir, según a última información, pois a mellor hai que facela nova. E se hai que facela nova, non se fai con 40.000 euros, 20.000 euros, nin 30.000 euros, e que ao mellor fan falta 150.000 euros. Entendes o que quero dicir? Entón hai que saber exactamente, ao mellor hai que saber exactamente, ou ao mellor hai que reforzar, porque eso pode volver a pasar en calquera momento, aínda que a poñas nova. Entón, a ver, os recursos públicos hai que saberlos aproveitar e coidar. Porque se son 20.000 euros, bueno, pues desviamos 20.000 euros, pero se son 100 ou 150.000 euros, hai que coidar deles. Eu podo entender a todo o mundo, pero non se poden dispoñer de 150.000 euros para non ter nada. E que esa non é a nosa forma de traballar. E creo que eso podemos demostrar, ademais, nas distintas obras e actuacións que se están facendo nas distintas parroquias. Que a veces din, no, con 20.000 euros, sí, pero despois a obra vale 80-90.000 euros. Pero iso é así, non estamos inventando nada novo. Entonces,
Bueno, sí, aparte, eso sí é certo. É dicir, cando estuvo aberta... Ahora quero que se abra. Sí. Cando estuvo aberto, quiso cerrarla varias veces. Sí, bueno, eso tamén foi exactamente facer un análisis. Eso é mentira. Estaba mal, e foi con botella de plástico, etcétera, etcétera, non? Era a mesma persona. É dicir, vale, vamos a ser un pouco respetuosos. E, bueno, eu creo que máis menos que fixen un repaso de todas esas puntualizacións que, bueno, que falástedes, materias culturales, deportivas, distintas actividades, eu creo que se están al mantenimento das instalacións, en servicios sociais, que non falamos nada de servicios sociais, que creo en servicios sociais, hombre, pois creo que se están facendo as cousas ben precisamente para que os veciños poidan ser moi ben atendidos, pero non solamente aí, tamén no servicio municipal de urbanismo acabamos de incorporar a unha persona, porque o Concello de Ribadumia, aparte, damos servicio cercano, e aparte se lle explica a cada un dos veciños, e aparte cada día hai máis veciños preguntando polas súas dudas, e aparte se lle trata de que cando ven cun problema que vaya cunha solución, e non que veña cun problema que leve dous, entendes o que decir? Entonces, pois, eso require que haxa máis personal precisamente para prestar servicios pois aos distintos veciños. Tiñamos un técnico, ou temos un técnico, pero evidentemente hai tanta demanda, pois que ao final, mesmo a redacción dos proxectos, a supervisión dos proxectos, porque claro, aquí falades dos proxectos, é que detrás dun proxecto hai moito traballo. Detrás dun proxecto hai moito traballo. Detrás dun proxecto, tal e como nos levamos a cabo as obras, e eso hai unha negociación, hai unha cesión, hai uns convenios, hai unha redacción de proxecto, hai unha petición de financiación, de subvención, entendes o que decir? No momento en que xa aproban, que non é fácil a veces, hai que licitar, eso genera un traballo interno tremendo, as desviacións que pode haber nun proxecto, ou aquelas peticións que van surgindo a medida que se vai desarrollando un proxecto, hasta a ejecución, e ao mesmo tempo tamén a xustificación, é dicir, é que así non se fan as cousas, as cousas se fan con moito traballo e moito día a día. Entón, bueno, eu creo que tampouco podemos bueno, sí, comentaba a furgoneta do CRA, apúntame o compañeiro Miguel, é dicir, a furgoneta do CRA que puxemos en servicio en materia de conciliación. Creo que está claro que o Concello de Ribadumia aposta e facemos un tremendo esforzo precisamente para ter a mellor conciliación, e aparte entendemos, e é así, a uns precios pois moi módicos, por lo tanto en materia de servicios sociais, de conciliación, de eventos deportivos, bueno, pois non é fácil xestionar, sobre todo se subir impostos. E de momento estamos aguantando, como para que alguén aparte, ainda por encima, saque as súas mentiras, conte o seu relato farsante. Dios mío, temos que ser un pouco máis respetuosos. Dito eso, tampouco me quero estender moito máis, non sei se a compañera quere facer algún apunte. Pasamos a votar o punto número 2 da orde do día, que sería o expediente 681/2026 da elaboración e aprobación do orzamento 2026. Votos en contra? Votos a favor? Queda aprobado por maioría de 6 votos a favor e 4 en contra. Gracias. Pasamos ao punto número 3 da orde do día, que é o expediente 682/2026, que é a modificación do regulamento da Escola Infantil. Ten a palabra a concelleira Vanessa Jorge. Bueno, pois a petición principalmente do personal da Escola Infantil traese unha proposta de modificación do regulamento do réximen interno da Escola Infantil 0-3 anos, que está publicada definitivamente no boletín do 30 de novembro do 2022, e principalmente os cambios que propoñen serían os seguintes: que no apartado 2.1 referido á capacidade do funcionamento do centro, perdón, que me quedou un punto atrás, o 1.5 o tipo de xestión, que ainda parecía xestión indirecta, pasa a correxirse e debería figurar xestión directa. No tocante ao punto 2 de funcionamento do centro e a capacidade do centro, a recomendación da directora do centro e do personal do centro debería ser de incluir que deberá quedar reservada unha plaza por cada rango de idade
para casos derivados de situación de emerxencia social, que é unha recomendación que se fixo ademais derivado dunha inspección do centro. No 2.2, referido aos servicios que oferta a escola infantil, no tocante ao servicio de comedor, deberá de figurar que a escola conta con comedor propio diariamente e de uso voluntario, e que o comedor ten unha capacidade que permite dar servicio a todos os usuarios das aulas 1-2 e 2-3, que eles denominan dos andantes, que son os nenos que xa camiñan e poden ir desplazándose ata o comedor do mesmo centro. Servicio de horario amplio, onde debe figurar que se entende por horario amplio a atención aos nenos por parte do centro, polo menos durante, como moito, de 10 horas interrumpidas, e non obstante evitarase que o neno ou neno prolongue a súa estancia no centro máis de 8 horas diarias, agás por circunstancias excepcionais que deberán, en todo caso, estar xustificados. Axústase o horario, a escola oferta un horario de 7:30 da mañán a 7 da tarde. Propoñe unha modificación no punto 2.3 referido a calendarios e horarios. O centro permanecerá aberto os 12 meses do ano en horario de 7:30 a 7 de luns a vernes, a excepción dos meses de xullo e agosto, que abrirán de 7:30 a 4 de luns a vernes, e ningún neno poderá permanecer no centro igualmente nin máis de 8 horas nin a partir das 7 da tarde. Os horarios de entrada e saída son no horario de entrada polas mañás de 7:30 a 10 e no turno de tarde de 3 a 4 menos cuarto. Ademais, engádese as notas de que o centro pechará os días 24 e 31 de decembro, e o 5 de xaneiro, o martes de Entroido, o centro terá horario reducido, que era algo que xa se estaba realizado, na que en realidad non aparecía reflexado no regulamento publicado. Gracias, Vane. Algúnha aclaración ou observación por parte do PSOE, Javier? Simplemente para mostrar o voto favorable, obviamente, valoramos o tema das situacións de emerxencia social como unha medida adecuada e entendemos que hai que adaptar o regulamento á realidade do servicio público, sin máis. Gracias. Algúnha aclaración ou observación por parte de Somos? Sí. Bueno, falando sobre o 2.3, cambio de horario, o Goberno di que trae aquí unha serie de propostas formadas polo personal responsable da escola infantil. E o que se nos transmite tamén, o primeiro que hai que dicir é que esta proposta non nace dunha consulta real das nais e pais do usuario do servicio, que son precisamente quen precisan a escola infantil para poder conciliar. E iso para nós é moi relevante, porque a escola infantil non é só un servicio para os nenos e nenas, tamén é un servicio fundamental para que moitas familias poidan traballar, organizar e conciliar. E cando se modifica un servicio así, o mínimo é escoitar tamén as nais e pais. Pero, polo visto, isto queda no segundo plano. O segundo que temos que dicir é que o Goberno non está contando toda a verdade, porque hoxe non se trae esta proposta simplemente por atender unha petición organizativa. Hoxe traes esta proposta para intentar corrixir outro erro de xestión. A proposta que hoxe ven aquí xa foi debatida e aprobada no pleno celebrado o 4 de maio de 2023. Teño aquí os puntos de orden do día daquel pleno. Foi debatida e foi defendida por, naquel momento, o señor Castro, e foi aprobado tamén polos votos a favor do Partido Popular. O que non se di hoxe é que aquel acordo non chegou a emitirse correctamente porque non se publicou no boletín oficial da provincia e, polo tanto, non acadou a aprobación definitiva, e iso non é unha cuestión menor. O resultado é que dende o ano 2023 se veñen aplicando uns horarios que, polo que parece, non están formalmente aprobados nin entraron en vigor. E aquí falamos dun servicio público municipal, dun regulamento, dun dos dereitos das familias e dunha posible inseguridade xurídica, porque nunca pasa nada. Pero se agora un pai ou nai presenta unha reclamación dicindo que se lle obrigou a recoller o seu fillo ás 4 da tarde, cando o horario formalmente vixente era outro, quen asumirá esa responsabilidade? O personal da escola infantil, evidentemente non, e as familias tampouco. A responsabilidade sería a política e sería deste goberno. Por iso, de partido, o que agardamos é unha explicación clara do alcalde, que explique por que un acordo aprobado en maio de 2023 non se publicou,
que explique por que non entrou en vigor e que explique por que se aplicaron durante estes anos uns horarios que aparentemente non estaban formalmente aprobados. E que explique tamén por que hoxe se nos trae este punto sen decir claramente cal é o verdadeiro problema. Pero hai máis. Na proposta aprobada en maio de 2023 non só se aprobaron estes cambios, aprobaron outras modificacións que as que hoxe se traen aquí. Algunhas delas, segundo constan, viñan incluso instadas pola Xunta de Galicia como cambios no límite de prazas do comedor ou no proceso de admisión. Pois ben, eses cambios tampouco chegaron a aprobarse definitivamente e de feito non figuran no regulamento actual. Polo tanto, que corresponde que o señor alcalde retire o punto da orde do día e trae ao seguinte pleno incluído todos os acordos que quedaron sen aprobación definitiva. Porque o que non pode facer este goberno é traer agora só unha parte, deixar a outra fora e pretender que pasemos alto estes 3 anos de mala xestión. Pero hai outra cousa moi importante. O que se trae hoxe aquí non é o que están pedindo as profesionais da escola infantil. En todo caso, será o que se pedía no ano 2023, pero hoxe a realidade é outra. O que están pedindo actualmente as profesionais da escola infantil está recollido nun cartel colocado na propia escola e acompañado de camisetas amarelas cedidas polas propias nais e pais en apoio ás súas reivindicacións. Teño aquí os papeles e aquí as camisetas na propia escola. Unhas reivindicacións que as levaron a manifestarse precisamente hoxe. Este cartel que acabo de enseñar di cousas importantes como dereitos laborais dignos, condicións dignas, reducción de ratios, aumento de recursos e materiais, melloras que son positivas non só para os profesionais, senón tamén para as familias e sobre todo para os nenos e nenas. Pois resulta que hoxe, precisamente hoxe, este goberno trae a pleno unha proposta bella, unha proposta que xa fora aprobada no 2023, que non se tramitou correctamente, pero non trae ninguna proposta real para dar resposta ás reivindicacións actuais das profesionais da escola infantil, e esa é a realidade. Temos unha escola infantil que funciona ben, sí, pero funciona ben grazas ao traballo das súas profesionais e tamén grazas á implicación de moitas nais e pais que colaboraron incluso cos materiales para poder realizar actividades. Non funciona ben gracias á planificación deste goberno, funciona ben a pesar da falta de planificación deste goberno. Sobre o fondo da proposta, eu vou manter o mesmo criterio que mantivemos no pleno de maio de 2023. A escola infantil debe ter uns horarios amplos, porque non todos os pais e nais teñen horario de funcionario, non todos teñen unha xornada de mañá e non todos poden recoller os seus fillos ás 4 da tarde. Unha escola infantil municipal ten que estar pensada para facilitar a conciliación e non para complicala máis. E por suposto que o personal da escola infantil ten dereito á conciliación, claro que sí, pero o dereito da conciliación do personal non pode chocar co mesmo dereito das nais e pais de Ribadumia. A solución non pode ser recortar servicios ás familias. A solución, o mellor, terá que ser organizar mellores horarios, reforzar o personal se é necesario ou estudar quendas ou buscar alternativas. Pero non podemos apoiar que se reduzcan os recursos dos que dispoñan as familias. Por isto, solicitamos que este punto sexa retirado da orde do día e volva ao pleno co conxunto completo das modificacións pendentes cunha explicación clara do ocorrido no pleno de 2023 se queremos facer as cousas ben. E se este goberno se nega a retirar, o meu voto neste punto será abstención, porque non imos bloquear unha regulación do servicio, pero tampouco imos avalar unha proposta incompleta, sen escoita real ás familias, sen resposta ás reivindicacións actuais dos profesionais e precedida por unha mala xestión política. Gracias. Comentas no teu argumento que os profesionales da escola infantil non son estos os cambios que están solicitando. Dixéchelo así, copino ademais así literalmente, que sempre me dis que digo cousas que non dixeches. Que isto non é o que están reivindicando. O sea, estas modificacións deste regulamento non só é que sean solicitudes do personal da escola infantil, e que son estrictamente solicitudes que fai o personal da escola infantil. O personal da escola infantil son os encargados de guiar, de acompañar e de educar aos nenos de 0 a 3 anos nunha etapa complicada, difícil, son profesionais, teñen formación, e que é mellor que eles para coñecer a situación das familias, as súas necesidades de conciliación e demais.
Estámonos atopando ou estánse atopando que hai en certos tramos horarios do día no que non teñen nenos no centro. De feito, incluso si actualmente este horario se reducira, non habría problemas a nivel usuarios porque os nenos non estarían no centro. Podíase incluso cerrar unha hora antes, en lugar das 7, cerrar unha hora antes. Mantense este horario en previsión de que, posiblemente, neste curso escolar, pois a situación sexa esta, ainda que xa se ven repetindo en cursos anteriores, en previsión de que, ao mellor a futuro, pois este servicio sí que sexa necesario. O recorte de horario hasta as 4 da tarde, que só é nos meses de xullo e de agosto, é un horario que históricamente, o sea, xa cando a empresa, cando a xestión era privada, xa tiña ese horario, é dicir, creo que non estamos perxudicando a nadie das familias, e ademais os horarios forman parte das normas do centro que se explican a todas as familias antes do inicio escolar, co cal todas as familias saben antes de que empece o curso escolar cales son as condicións, o acceso a comedor, horarios, horas de entradas e saídas e demais. Faz referencia a que dende o personal da escola infantil está apoiando reivindicacións na mellora do sector, evidentemente, e teñen todo o dereito a facelo, e se promoveu, ademais do Concello, se lle facilitou todos os medios posibles para que puderan incluso facer reducción e que teñan ese dereito a exixir esos cambios. As reivindicacións que elas están facendo non as están facendo polo que elas me trasladan, que igual ti deberías de informarte antes de decilo, non as están facendo defendendo a súa posición nesta escola infantil, en esta posición que teñen de empregadas municipais. É unha reivindicación que está facendo a nivel estatal, que está en todas as redes sociais, que está en todos os medios de comunicación, como medidas de apoio e de presión para que cambien pois, certos ratios, certos cualificacións de algún posto. Na nosa escola infantil podemos estar moi contentos e moi orgullosos de como se está xestionado tanto a nivel de ratios como a nivel de profesionais. E nada máis, pola miña parte. Gracias, Vane. Bueno, solamente dous apuntes. José, creo que vades apoiar, pero entendí, non agradecidos. Eso quere dicir que, bueno, que algo se está facendo ben. Con respecto ao que estás dicindo, vou facer solamente 2, 3 apuntes. É dicir, eu recordo, dixen ao principio, pero teño que volver a repetir porque isto é así. Eu recordo, non sei se fai 2 anos ou algo así, foi cando privatizou o servicio o Concello de Cambados, creo que por 400 e pico mil euros, se non me confundo, non? Pero privatizaran o servicio. Precisamente vos dende Somos criticastedes, o sea, puxéstedes en valor o que era o Concello de Cambados en contra, comparativamente, o Concello de Ribadumia éramos nefastos na gestión da piscina municipal. Eso non é que o diga, eu tampouco, pero sí, están por aí en notas, están nos boletíns que mandades ás casas, está así nas redes sociais tamén, que repartides, está aí, non estamos inventando nada. Para que te enteres, e aparte, sobre todo, a veciñanza, que a nós é o que máis nos preocupa. A Escola Infantil Municipal de Ribadumia, que estamos seguros de que pode haber errores tamén, pero subsanables en todo caso, pero estamos orgullosos dunha escola municipal, dunha escola infantil municipal, e iso é gracias ao traballo de moitos anos, de varios anos, de Sofía, para que a escola municipal de Ribadumia municipalizada preste o servicio como se está prestando, foi un traballo, un esforzo de Sofía. E hai que dicilo, porque a veces criticamos, é dicir, creo que hai que ser respetuosos con toda a xente. É dicir, a conciliación para este equipo de goberno é fundamental,
creo que traballamos con os que traballamos precisamente para ter a mellor conciliación, e eso creo que demostran a veces os datos tamén de censados en Ribadumia. Cada día máis veciños, veciñas se censan en Ribadumia, ou polo menos os datos dicen que estamos incrementando a población, e iso non é de casualidade, iso responde a algunhas cuestións, non? Entre elas, pois a conciliación por parte das nais e pais, pois póñeno en valor. E hai que poñer en valor precisamente pois a concelleira Sofía, que fixe un traballo pois extraordinario en contra do que podía descriticar e comparándonos con Cambados. Debía ser porque ali gobernaba Vos, entonces aquilo era un fenómeno, e aquí como gobernábamos nós, pois isto era un desastre. Bueno, pois aquilo está privatizado, isto está municipalizado e isto funciona moi ben. E funciona porque, claro, criticades e cando unha mala xestión política. Eu creo que é todo o contrario, hai unha moi boa xestión política, pero nós falamos de equipos, é dicir, creo que as cousas se consiguen por equipos, é dicir, creo que hai un equipo político, un equipo de goberno que vai da man precisamente das traballadoras, que son as que fan posible que eso sea unha realidade, pero hai que traballar en equipo. É dicir, é difícil que eso que poida funcionar tan ben se non hai unha boa dirección política. Claro, a vos interesa vos separar, é dicir, non, eso é gracias a, pero o Concello foi quen a municipalizou, o Concello foi quen tomou as decisións, o Concello é quen presta todos os servicios, o Concello é quen presta todos os mantementos, o Concello é quen fixe unha inversión recentemente de 120.000 euros, o Concello é quen apostou polo aforro enerxético con outra inversión tamén aí de 70.000, é dicir, claro, é que isto hai que poñelo en valor, porque é quen cambiou a forma de traballar, entendes? É os traballadores que temos, a calidade de traballadores, e que, eu creo que o sea, estás faltando á verdade. É unha pena que se poida faltar á verdade, porque ao final se están gastando euros por parte de todos os veciños, e o único que facedes é querer deixar mal ao Concello de Ribadumia, xa non solamente en Ribadumia, senón na provincia. Pero, bueno, eu creo que a provincia saben perfectamente quenes critican, porque gracias a Dios o Concello de Ribadumia está bastante ben valorado externamente, non? Entonces, pero sí, parece que hai un interés de querer deixar mal o Concello, máis por criterio político de a ver si isto lle sale todo mal para que a ver si eu podo triunfar na política. Bueno, eu creo que así non vades a triunfar na política, é dicir, creo que todo o contrario. Pero como non queremos entrar en temas políticos, fixen aí unha pincelada que a tiña que facer, entendes o que quero dicir? Pero eso, que gracias a cambiar os métodos de traballo, gracias a apostar por personal que se involucran na escola infantil, gracias ás inversións que se fixeron na escola infantil en canto a aforro enerxético, calefaccións que se cambiaron, todo isto exterior que se fixo, e algunhas outras actuacións tamén que temos pensado, pois mira, en Ribadumia en materia de conciliación creo que estamos funcionando moi ben, polo tanto eu creo que temos que estar orgullosos, e calquera veciño, veciña realista, pois saben que eso é así, é dicir, polo tanto esas dúas páginas que acabas de ler, pois eu creo que perden todo o contido porque non se aproxima para nada á realidade e á forma de entender a política, de prestar servicios. O sea, isto que estou dicindo é así, é dicir, esas críticas feroces que facíades hacia o Concello de Ribadumia, Cambados, que era do teu color político, pois resulta que aquilo era pois non, o Concello de Ribadumia, que se pensaba que íbamos a privatizar, pois resulta que coidamos a municipalización dos servicios, sí. Nos exigimos tamén que haxa rentabilidade no servicio que se presta, pero non pasa absolutamente nada, estamos municipalizando, e se cambiou a maneira de traballar, dedicoulle moitas horas Sofía, esta compañeira, moitas horas, precisamente para que eso fose unha realidade, entendes? Dito eso, seguimos tendo a mellor ou unha das mellores escolas infantiles. E a escola infantil que les defenden do Concello do lado cerra en agosto, e a de Ribadumia está 12 meses aberta. Porque eles cerran en agosto e Ribadumia está aberta 12 meses. A que les defenderon cerra en agosto, e daqui está 12 meses aberta. Nada, dito eso, pasamos a votar o punto número 3 da orde do día, que é o expediente 682/2026, modificación do regulamento da escola infantil. Votos a favor? Votos en contra?
Queda aprobada por 9 votos a favor e unha abstención. Pasamos ao punto número 4 da orde do día, que é o expediente 683/2026, regulamento do servicio da Escola de Ocio e Escola de Verán. Ten a palabra a concelleira Vanessa Jorge. Bueno, pois neste punto da orden do día preséntase unha modificación no regulamento da Escola de Ocio e de Verán do Concello de Ribadumia, aprobada no pleno 2019, atendendo un pouco ás demandas de algunhas familias e de moitos nenos que nos piden que poidan ser usuarios desta escola de ocio e desta escola de inverno, da escola de ocio de inverno e da escola de verán, co cal plantéxase unha modificación que afecta ao tramo de idade dos nenos que poiden vir a este tipo de campamentos, de xeito que quede recollido que os nenos e nenas de 13 a 14 anos, ambos incluídos empadronados no Concello de Ribadumia, coa condición de que traballen ambos proxenitores, este empadronado como mínimo un deles xunto co menor no Concello de Ribadumia, e no caso de familias monoparentais refírese ao proxenitor co que conviva o menor durante os períodos en que acuda ás escolas municipais. Co cal o cambio sería que en lugar de 3 a 12 anos, como se viña recollendo actualmente, incrementar o tramo de idade de 12 a 14, de xeito que quede recollido de 3 a 14 anos. Gracias, Vanessa. Algúnha aclaración ou observación por parte do grupo do PSOE? Javier? Perdón. Boas noites. Se queres cambiamos de... bueno, non pasa nada. Bueno, interveño neste punto debido a ausencia momentánea do noso portavoz. Nada, neste punto, pois, valorar positivamente a ampliación da idade de 12 a 14 anos por reivindicación das familias. Nada, pois, votaremos a favor. Gracias. Algúnha aclaración ou observación por parte do grupo de Somos? Nada, nós igual votaremos a favor. Pois nada, esperamos a que veña o compañeiro para votar. Sí, esperamos. Esperamos un momentito. Por eso. Non va a marcar a diferencia. Bueno, pero ahora... Si non nos avanzamos. Sí, nada, perdona, no. Nada, perfecto, gracias. Nada, pasamos a votar o punto número 4 da orde do día, o expediente 683/2026 do regulamento do servicio da Escola de Ocio e Escola de Verán. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 5 da orde do día, que é o expediente 684/2026, entidades culturais, reparto do 15%, final convocatoria 2025. Ten a palabra a concelleira Vanessa Jorge. Bueno, pois traise neste punto da orden do día e nos dous seguintes o reparto do 15% das subvencións municipais 2025, tanto para entidades culturais, entidades sociais e entidades deportivas. No día de hoxe vais a repartir ese 15% restante según se establecen as bases que están aprobadas neste pleno municipal con data 20 de decembro de 2018 e publicadas no boletín da provincia o 31 de maio de 2019. Xa se realizou unha primeira fase de reparto do 85% inicial co correspondente ingreso do anticipo a estas entidades e clubs, un reparto do 85% que se aprobou no pleno realizado o 31 de xuño do 2025 e, atendendo ás bases, este reparto deste 15% restante realizarase unha vez finalizado o plazo establecido para a xustificación
da primeira fase e teránse en conta, ademais, que neste reparto final, aquelas solicitudes extraordinarias ou patrocinios de habelos. Neste caso non hubo ni solicitudes extraordinarias nin patrocinios, e no punto que nos ocupa, que é o reparto de entidades culturais, o 15% restante quedaría do seguinte xeito: Asociación de Veciños San Andrés de Barrantes, o reparto do 15%, 421,18, o que supón unha axuda total de 2.807,85, Banda Municipal de Ribadumia, o reparto do 15%, 656,93, o que supón unha axuda total de 4.379,56, Agrupación Músico-Cultural de Ribadumia, neste reparto do 15% se lle asigna 597,78 euros, que supoñen unha axuda do 100% de 3.985,21 euros. Alecrín, neste reparto do 15%, lle corresponden 295,19 euros, o que supón unha axuda total de 1.967,96. Trasnos do Salnés, neste reparto do 15%, se lle asignan 208,17 euros, o que supón unha axuda de 1.387,81 euros. A AMPA do CRA, 320,79 neste reparto final do 15%, que supón unha axuda total de 2.138,59, e a AMPA do CLPI Julia Becerra, neste reparto do 15%, lle corresponden 499,95 euros, o que supón unha axuda total de 3.333,02 euros. Gracias, Vane. Alguna aclaración ou observación por parte do PSOE, Javier? Sí, perdón. Moi breve, pero unha cuestión que, ainda que este punto pode parecer menor, quero facer unha apreciación que nos parece importante en relación ao punto que queremos insistir nunha cuestión que se levamos tempo trasladando. As entidades necesitan máis previsión, máis anticipación nos tempos de tramitación das axudas. Imos a votar a favor desto, obviamente, pero entendemos que a importancia destas axudas para asociacións, para clubes, sobre todo cando que teñen máis actividade a hora de planificar a temporada, lles teñen que ir antes no tempo. Estamos en maio de 2026 aprobando unhas axudas que corresponden ao exercicio 2025. Insisto, non creo que sea unha apreciación menor. Se seguimos así, porque dá a sensación de que cada ano imos adiantando algún mes, ímonos a acabar comendo un ano. Non vai ser o caso, pero bueno. Gracias. Alguna aclaración ou observación por parte de Xuntos ou de Somos? Perfecto. Pasamos a votar o punto número 5 da orde do día, que sería expediente 684/2026, entidades culturais do reparto do 15% final da convocatoria 2025. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 6 da orde do día, que sería o expediente 684/2026, entidades sociais, reparto do 15%, final da convocatoria 2025. Ten a palabra a concelleira Vane Jorge. Bueno, pois nos mesmos termos que o punto anterior e acollidos a mesmas bases de subvencións publicadas no 2019 para entidades e clubs, o reparto para entidades sociais, o reparto do 15% quedaría do seguinte xeito: TDH Salnés, co reparto do 15%, 50,97, con unha axuda do 100% de 339,81. Gotas, o reparto do 15% supón 152,04, dunha axuda total de 1.213,59. Dan Pontevedra Xuntos, 50,97 neste reparto do 15%, con unha axuda do 100% de 339,81. Esmar Maltrato Cero, 145,63 neste reparto do 15%, con unha axuda total de 970,87. Asociación Española contra o Cáncer Pontevedra, 15% de reparto, 269,42, de un total de 1.796,12. E a Fasal, neste reparto do 15%, 50,97, de un total de 339,81 euros. Gracias, Vane. Alguna aclaración ou observación por parte do PSOE? Vale, adiante, pues. Perfecto, gracias. Alguna aclaración ou observación por parte de Somos? Pasamos a votar o punto número 6 da orde do día, que sería o expediente
684/2026, entidades sociais, reparto do 15%, final da convocatoria 2025. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 7 da orde do día, que sería o expediente 684/2026, entidades deportivas, reparto do 15%, final, convocatoria 2025. Ten a palabra a concelleira Vane Jorge. Bueno, pois o último tramo de entidades son as entidades deportivas. Club Deportivo Ribadumia, o reparto do 15%, 1.528,38, de unha axuda do 100% de 10.162,51 euros. Club Ciclista Ribadumia, no reparto do 15%, 1.623,24, de unha axuda total de 10.821,59. Club Náutico Muiño, na súa sección de piragüismo, o reparto do 15% supón 1.439,13 euros, de un total de 9.594,20. Club Náutico Muiño, na súa sección de ciclismo, co reparto do 15%, 274,09, de un total de 1.827,28. Cazadores do Salnés, o reparto do 15% supón 37,89 euros, de un total de 252,58 euros. E Xuventude Sisán Club de Fútbol, o reparto do 15%, 201,28, de un total de 1.341,85. Gracias, Vane. Alguna aclaración ou observación por parte do SOE? Sí, neste caso menor, é a apreciación menor que vou facer en todo o pleno, non a tiña pensado facer, pero eu creo que a lei permite, tampouco é unha crítica excesiva, nin pretende selo, debatir conxuntamente este tipo de puntos e votalos por separado, digo, para próximas ocasións, igual que se fixo en comisións informativas. É unha apreciación constructiva, digamos. Fixemos separados porque son puntos do orden do pleno separados. Sí, pero a lei creo que permite debatilos conxuntamente e votalos por separado. A votación ten que ser por separado, pero ao debate pode ser conxunto. Se pusieron así porque en el programa nuevo de Gestiona, al haber ido en comisiones informativas distintas, el pleno, la convocatoria del pleno no nos dejaba asociarlas. Entonces por eso se hizo... Sí, entiendo, pero sí. insisto que Alguna aclaración ou observación por parte de Somos? Pasamos a votar o punto número 7 da orde do día, que sería o expediente 684/2026, entidades deportivas, reparto do 15%, final, convocatoria 2025. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 8 da orde do día, que sería expediente 672/2026, proposta ribadumienses en prol do galego. Ten a palabra a concelleira Vanessa Jorge. Pois neste punto da orden do día traese a este pleno a proposta para a súa aprobación da candidatura da Asociación de Veciños San Andrés de Barrantes como entidade a nomear este ano en Ribadumienses en prol do galego con motivo da celebración dos actos de homenaxe ás letras galegas 2026. Como antecedentes e conforme aprobado no Pleno Municipal con data 4 de maio de 2017, aprobouse a institucionalización dos actos e actividades por mor da celebración do Día das Letras Galegas, acordándose establecer anualmente, coincidindo co 17 de maio, un acto denominado Gala Homenaxe Ribadumienses en prol do galego. Deste xeito, estableceronse as bases segundo as cales pode ser obxecto de homenaxe ás entidades con carácter cultural, social, deportivo e mesmo empresarial, así como persoas do Concello de Ribadumia, e recoñecerase o seu labor e difusión da posta en valor da lingua e da cultura galegas. As bases establecen que as candidaturas irán acompañadas dunha memoria explicativa de méritos no uso e difusión do galego e poderán presentarse a instancia do equipo de goberno de unha petición conxunta de 4 concelleiros, a petición razoada e xustificada dun organismo oficial, entidade de asociación legalmente constituída sempre cando sexa avalada pola asinatura de 100 veciños ou petición dos veciños cando esta sexa suscrita al menos polo 3% da poboación. Na exposición de motivos consta que á vista dos antecedentes expostos e das bases que rexen a organización do acto homenaxe ribadumienses en prol do galego, considérase que o Concello de Ribadumia, a entidade máis próxima á cidadanía e á sociedade en xeral, ten a obriga de recoñecer o papel de desempeño polas persoas e entidades que promoven o uso do galego. En base ao anteriormente exposto e aos méritos que se detallan no anexo que vou a pasar a comentar,
e que acompaña, por tanto, esta proposta, o equipo de goberno do Concello de Ribadumia propón homenaxear como ribadumienses en prol do galego 2026 a Asociación de Veciños San Andrés de Barrantes polo seu labor de promoción e difusión da lingua e da cultura galega dende a súa creación no ano 1985 ata a actualidade. Por tanto, neste marco de celebración do Día das Letras Galegas, xorde a oportunidade de recoñecer e poñer en valor o papel esencial que desempeñan tanto as entidades veciñais, sociais, culturais e deportivas que dinamizan o eido social e cultural do noso Concello. As súas directivas, formadas na súa meirande parte por veciños e veciñas de Ribadumia, realizan de xeito altruísta e con gran esforzo e sacrificio de tempo e vida personal un labor digno de ser recoñecido, apoiado e agradecido por toda a comunidade. A Asociación de Veciños San Andrés de Barrantes, que cumpriu en outubro do ano pasado 40 anos de traxectoria, constituye un claro exemplo de compromiso coa lingua, coas tradicións e coa identidade galega, promovendo actividades que fortalecen o tecido veciñal e fomentan a participación cidadá. Corría o 10 de xullo do 1985, cando un grupo de veciños e veciñas se reúne no local social da Rúa Mimosas número 1 coa finalidade de fundar esta asociación. O seu primeiro acordo foi nomear esta entidade como Asociación de Veciños San Andrés de Barrantes. Nesta primeira xuntanza manifestouse por parte dos asistentes unha auténtica declaración de intencións das cales serían e seguen sendo ata hoxe os obxectivos principais desta entidade. A defensa dos intereses de todos e todas os asociados da veciñanza, así como a promoción cultural e das tradicións dentro do marco da parroquia de Barrantes e, por tanto, tamén do Concello de Ribadumia. Para elo, acordan naquel momento sumarse á organización semanas culturais e outras actividades como formación agrícola e gandeira, promoción da muller, animación e promoción deportiva, promoción das tradicións, festexos populares e outras iniciativas de carácter de interés cultural e colectivo que puideran xurdir. Tamén acordaron, e así o levan facendo dende o seu nacemento, colaborar e consensuar coas diferentes administracións as mellores solucións para as necesidades dos veciños e veciñas. Ao longo destes anos, esta asociación tivo ao frento varias directivas. Nos seus inicios, no 1985, elixida a primeira directiva e nomeada presidenta doña Dolores Abuín Martínez, que foi sustituída no mesmo cargo por don Honorio Noia Serantes cando ela presenta a súa dimisión para poder presentarse a unhas eleccións municipais. O seguinte cargo presidente desta asociación foi dona Remedios Álvarez, e no mandato desta directiva levase a cabo os primeiros festivais de habaneras, así como a Festa da Vendimia. No ano 2005, estes directivos aproban que o Concello executasen as obras de acondicionamento para albergar no soto do local social a Escola de Música, que foi inaugurada o 27 de novembro dese ano. Coa consecución deste proxecto cumpriuse un dos obxectivos desta asociación, xa que durante moitos anos financiaban e impartían clases de música coa aspiración de fundar a Banda de Música Cultural de Santo Andrés de Barrantes. O 12 de outubro tócalles organizar a Festa da Vendimia. Coincidido con este aniversario, nomease socios de honra a todos aqueles e aquelas socias que cumplen 80 anos. Nun clima de ilusión e traballo en equipo, esta directiva comeza a retomar e mellorar as antigas actividades, o enterro da galiña polo entroido, as festas de San Isidro e de San Cristóbal e as homenaxes aos pais, nais e avós. Salientar tamén a colaboración desta asociación como comisión da Festa do Viño Tinto das variedades autóctonas. O 29 de decembro de 2016 levase a cabo no local social a presentación do libro San Andrés de Barrantes, escrito por Carlos Acuña Rivas, promovido e financiado por dona Dolores Abuín, Asociación de Veciños e coa aportación dunha subvención por parte do Concello de Ribadumia, presidido nese momento por David Castro. En outubro de 2018 ten lugar unha asamblea extraordinaria na cal é reelexido como presidente don Juan Blanco Vilar e se recupera a colaboración coa parroquia para a organización das festas patronais de Santo Andrés e Santa Lucía. No 2019 acórdase presentar ao Concello a solicitude de adicar dúas rúas na parroquia, a dona Remedias Álvarez e a don Tucho Sineiro, personaxes senlleiros para a traxectoria desta entidade. No 2022 a asociación recupera a antiga festa de San Antón, así como nos últimos anos se colabora coa celebración do Santísimo Sacramento e a Festa da Inmaculada. Cabe salientar que o recoñecemento á labor de recuperación e promoción da nosa cultura, das tradicións e da lingua
cobra máis sentido xa que todas as actividades, cartéis e comunicación por parte da Asociación de Veciños de San Andrés de Barrantes foi empregando sempre a lingua galega. Unha sinal de identidade digno de recoñecer nesta asociación e que ao longo destes xa case 41 anos de existencia sempre mantivo un perfil de entendemento, de respeto, de cordialidade cos diferentes grupos políticos das sucesivas corporacións municipais que amosan o seu agradecemento a todas elas. O 12 de outubro de 2022 xa ha elexido en Asamblea unha nova directiva presidida tamén por Juan Blanco Vilar e todo o seu equipo. Dende o Concello de Ribadumia e da directiva actual expresamos o noso desexo de que este acto de recoñecemento e homenaxe sirva tamén para facer unha lembranza especial a todas aquelas persoas xa afinadas que como socios ou socias ou membros das diferentes directivas formaron parte ao longo da súa andadura da Asociación de Veciños San Andrés de Barrantes. Por tanto, propónse ao Pleno Municipal a aprobación do seguinte acordo. Aprobar o nomeamento da Asociación Asociación de Veciños San Andrés de Barrantes como ribadumienses en prol do galego e se recoñece o traballo que realizan en prol desta lingua dende os seus inicios hasta a actualidade e que no acto con carácter institucional que se celebrará o vindeiro 17 de maio con motivo da celebración das Días das Letras Galegas se renda homenaxe a esta entidade co conseguinte recoñecemento por parte do Concello de Ribadumia. Gracias, Vane. Alguna aclaración ou observación por parte do PSOE? Sí, sobre todo, pois, a intervención por respeto á asociación, por recoñecer esa labor, imos votar favorablemente. Unha trayectoria máis que merecedora para este recoñecemento e un orgullo demais para todos os que somos de Ribadumia e que tamén os que non somos de Barrantes. É unha asociación punteira no noso concello e ademais este tipo de homenaxes serven tamén para poñer en valor algo importante, que o enorme traballo que fan non só esta asociación senón moitas outras asociacións veciñais do noso concello de maneira totalmente altruista, mantendo viva a cultura e as tradicións e tamén o uso do galego, por tanto recoñecido institucionalmente, pois imos a votar a favor. Gracias, Javier. ¿Alguna aclaración o observación por parte de Somos? Decir que nós tamén vamos a votar a favor. Gracias. Bueno, los dos comentarios. Un comentario. Primero agradecer a Dolores Vázquez Iglesias, que da Xunta Directiva, vocal da Xunta Directiva da Asociación de Veciños San Andrés de Barrantes. Juan estuvo hasta fai un pouco, que tuvo que marchar, pero estuvo aquí con nós. Isabel Rodiño tamén, que estuvo aquí ata fai un pouco. En todo caso tamén a toda a Xunta Directiva, porque polo traballo que estades a facer dunha maneira pois altruista, pero eso sí que permite manter unida a veciñanza e poñer en valor pois a nosa cultura, os nosos veciños, esa unión cos distintos eventos que se levan ao longo do ano e a verdade é que ese voluntariado cada día a veces é máis escaso e que persoas como vos, Dolores, que estades a traballar pois día a día, pois o Concello de Ribadumia temos que estar moi agradecidos. Somos conscientes de que hai moito traballo, moito sacrificio detrás de todo eso, pero fan falta persoas como vos, por lo tanto este recoñecemento é enormemente merecido, porque polo que acabo de decir, polo que acabamos de decir, non? Ese traballo, ese esforzo que pon en valor pois eso, a toda unha veciñanza que bueno, que nestes momentos a veces non é fácil estar nas xuntas directivas. Por lo tanto, transmitirlle ao presidente e a toda a xunta directiva que estiveron aquí pero tiveron que marchar esa noraboa por parte, no meu caso, como alcalde, do equipo de goberno, por suposto, que fixemos de toda a corporación municipal por ese traballo tan grande que estades a facer e, sobre todo, por tamén manter pois esa tradición e ese valor da nosa cultura do galego, esa defensa, pois ánimo e unha aperta moi forte para todos vos. Pasamos a votar este punto número 8 da orde do día, que é o expediente 672/2026, proposta ribadumienses en prol do galego. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade.
Gracias. Vamos a pasar ao punto número 9 da orde do día, que é o expediente 699/2026, dar conta do período medio de pagos. Non é iso, papel. No, es el PMT. Sí, ten. Sí. Colle ese papel, ese que está aí, Son 85. Ay, bueno. Ya viene Vanessa. Te lo doy. El stick. No. Sí. Bueno, pois dase conta do período medio de pago do primer trimestre do 2026 en 81,05 días. Gracias. Pasamos ao punto número 10 da orde do día, que é dar conta as resolucións de alcaldía. Ten a palabra a concelleira Vane Jorge. Bueno, pois neste punto da orde do día, como xa ven sendo habitual nos últimos plenos, se vos axunta coa documentación do pleno a relación de decretos, que tal como comentei en ocasións anteriores, co novo programa informático, co novo programa de xestión que temos, sale por tipo de procedemento, fai referencia a decretos relacionados con pagos, con solicitudes de axudas, con avais, hai todo tipo de decretos. No caso de que queirades algún concreto por algunha temática ou algún específico, están todos numerados, os podedes solicitar e comprobar. Gracias, Vane. Pasamos ao punto número 11 da orde do día, que son rogos e preguntas. Ten a palabra o PSOE, o concelleiro do PSOE. Sí, vou a facer un par de rogos, preguntas, e despois paso a palabra ao meu compañeiro Marcos para que vai facer outros... que vai facer outros dous. A primeira pregunta é en canto á situación da piscina municipal, porque non me quedou claro antes, porque falouse por parte do alcalde deste tema, e falouse do tema do expediente de consorcio. Entón, quería saber en que situación exacta se atopa actualmente a reclamación ao seguro e ao consorcio, e se nos pode chegar unha copia do expediente. Bueno, vos podemos dar información do expediente. Na situación na que se encontra ahora, se fixeron unhas xestións por parte do Concello. Ahora mesmo está un técnico externo precisamente para facer unha auditoría, e ao mesmo tempo pois, está nas mans do xurídico para que oriente precisamente pois, esa petición que xa está, non? Pero bueno, xa un traballo máis puramente técnico. Se te pode informar da xestión que se está levando a cabo precisamente co consorcio. Non entendín ben. Está aberto o expediente ou non está aberto o expediente? Sí, o aberto está expediente xa aos poucos días do que a... Vale, entón entendo que se pode facer unha petición de o estado actual do expediente. Por suposto. Claro, vale. É que non entendera, disculpe. De feito, creo que hai unha moción desto presentada. Hai unha moción desto presentada. Pretendíamos leválo a cabo, levála no próximo pleno, que é falar da piscina municipal sin ningún tipo de problema. En todo Sí, caso, a maiores podes mirar o solicitamos a expediente, copia do expediente, se pode ser, para ser Correcto. coñecedores tamén nos do estado no que se atopa agora. Algo máis, non sei se acabaste de responder, perdón. Pero non rompes. No punto da RPT, porque dixo a portavoz que iba a responder por orden, vamos a ver, isto é unha cuestión que eu aparte plantexei, que dixen que poñía especial énfasis nese punto, e pregunto agora, eu falei de que se crea a plaza de adxunto á Secretaría de Intervención, e porque non se crea a de intervención, a de interventora pura.
tamén habilitado nacional, igualmente. Non me respondeche, supoño que se che pasou, sí, por eso cho recordo ahora. A ver, o Concello de Ribadumia está actualmente clasificado como un concello de terceira, co cal temos actualmente un habilitado nacional no posto de secretario interventor e temos un posto de tesoreiro que está cubrindo un funcionario público. No caso de reclasificarse, o sea, para ter a figura de secretario e de interventor, teríamos que ter tamén a figura de tesorero. Tenían que ser 3 figuras de habilitados nacionais, corrígeme, Dolores, se me equivoco, serían 3 figuras de habilitados nacionais. Xa solo con crear unha figura de adxunto á secretaría supón para as arcas municipais, pois o que vimos un pouco detallado na RPT, en torno a 50.000 euros ao ano. Entendemos que na situación actual do Concello non é necesario ter as 3 figuras diferenciadas, pero sí que é necesario ter un apoio a ese adxunto interventor. Non sei que con isto che respondo. Eso, perfecto, gracias. Vou facer unha última pregunta, se lle paso ao meu compañeiro. Está relacionado tamén co que dixemos antes, de que pedimos unha documentación que non se nos aporta ata día de hoxe. Outros grupos si a teñen, ou outros partidos. Neste caso, eu fixen unha reclamación non por escrito, senón en pleno, e creo que quedou refletido en acta, ou debería, sobre a posible perda de subvencións derivados do retraso evidente, fora de plazo, da presentación e aprobación da conta xeral. Se non houbo, é fácil, entendo que é fácil responder a isto. Eu non pretendo paralizar administrativamente o Concello, pero é evidente que non se nos está respondendo en plazo a nada do que nos plantexamos ou solicitamos, ben sexa en pleno, ben sexa por escrito. Pasan semanas, pasan meses e seguimos igual. É unha pregunta e ao mesmo tempo, obviamente, pois estou elevando unha queixa. Nada máis. Non hai nada que non houve ninguna pérdida de subvención que a mí me conste. Se pode contrastar por escrito. Non houve ninguna pérdida de subvención? Non. Que a mí me conste, non. Compañeiro. Boas noites. Bueno, a miña pregunta está relacionada co que xa se tratou aquí neste pleno, pola instancia que presentei para a solicitude de algunha documentación o día 2 de marzo de 2026. Instancia de? Para a solicitude de documentación de 2 documentos o día 2 de marzo de 2026, luns, a semana do pleno de marzo, se non me equivoco. Acordome perfectamente porque o día seguinte, o martes, tivemos comisións informativas e, bueno, comuniqueille pois a secretaria que había solicitado unha documentación, mal que había recibido acuse de recibo en forma, e, bueno, comentoume que, bueno, pois que nos días xa se solucionaría. Entón, estamos en 2 meses despois, e que casualidade que se trae esta pregunta a pleno cando se debateu sobre este informe e non o temos. Bueno, a miña pregunta é que pudo pasar. Unha pregunta porque encontramos que non estamos en igualdade de condición, non sabemos por que outros grupos si teñen esa documentación. Perfecto, mira, eso te respondo. Se ten outro grupo pode ter vos exactamente igual, é dicir, non hai Se que a podemos e que debemos tela, lóxicamente, que non a temos, iso é o que quero aclarar. Pois, en todo caso, porque me parece grave que podamos chegar aquí, podíamos ter un debate en igualdade de condicións, en este caso. En todo caso, disculpas, porque sí que se vos pudo haber ha chegado ese informe de auditoría sin ningún tipo de problema. Si é certo que foron 2 meses intensos por presentacións de subvencións,
pero bueno, ao mellor pudo haber algún despiste en todo caso, o sea, eso hai que Sí, sí, sí. non hai Hai que ningún revisar tipo de todo e aparte, o en tema de auga, vamos, que podemos falar largo e tendido. Por eso digo, É que pena, máis, que non tuviéramos toda a información. si esperades sobre 5 meses, podemos quedar cos auditores precisamente para que nos expliquen e vos expliquen a auditoría perfectamente, o sea, sin problema ningún, porque son 164 páginas, si non me confundo, intensas o sea, con moi técnicas, vamos, que requiere a súa, pero vamos, nos sin ningún tipo de Gustaríanos problema, antes podemos facer chegar a dispoñer de informe para poder perfecto. Si es facer as posible, preguntas si es Correcto, posible mañana, correcto. ya se os pasa. Eso y las autorizaciones que hay. Outra pregunta sobre este tema tamén, porque eu en principio mirei na páxina do Concello se podía obter este informe, que bueno, o Concello suele colgar o informe de auditoría. Correcto. Vale, foi o primeiro que mirei para poder descargalo. Entón, simplemente é unha pregunta, por que pudo pasar. Sí que está o enlace a carpeta coa información do informe de auditoría, pero cando pinchas non hai ningún arquivo dentro. Entón non sei que pudo pasar. Como? Non entendí. Non hai arquivo xunto. No meu concello, na plataforma. Na plataforma. Isto é, bueno, o que aparece logo. E non hai archivo de... E non hai archivo dentro. Está a publicación, Sí, é o que... publicación, sí. Por iso despois pidín a instancia. Pero bueno, pode haber algún erro puntual, porque Digo aparte que si está non debería aí, haber problema, porque se debería estar aquí na página do Concello, non sei que pasou, eu pidín a instancia, nin así en 2 meses. Entras con contraseña ou entras libre? Non o sei, eu creo que está no libre, Ahora non me acordo xusto, vale. Está onde hai que registrarse, pero sin certificado digital. Sin certificado, non? Se lo compruebo. Vale. Pode ser un problema. Bueno, Aparte de típica mandar, documentación, pero pois que comprobar. colgades, que suele aparecer así nas carpetas, Sí, sí. e non poñía información ningún, ao mellor que igual fora por peso, que igual pode ser, non sei. Por peso do documento seguro. Información non había, entón por eso fixen a solicitud de instancia. sin problema. Mañana o lunes se os pasa. Vale, entón, bueno, conteme con ese problema, esperemos que non volva a pasar, porque levamos 2 meses esperando, e que pena que hoxe xusto vamos a ter ese debate sobre o informe de auditoría. No, sobre informe, no, son distintas cousas. Unha cousa é o informe da auditoría e outra cousa é a auga municipal. Son dúas cousas distintas. Bueno, pero Nós falouse estamos sobre- falando do que é toda a rede da auga, da propia auditoría non falamos, é dicir, eso ainda é outro debate máis, é dicir, son dúas cousas distintas. No, solo nos Si preguntou podemos que falar explicáramos, pero non da tiñamos o estructura, documento. de toda a tubería que pode haber en baixa do Concello, que eso non o pediches, tamén podes ter acceso sin ningún tipo de problema, Esperemos. porque é un traballo que se fixo que, bueno, que creo que vale a pena para ter perfectamente documentado, auditado e inventariado. Seguindo co tema de auga, por roturas que hubo recentemente, en caso de emerxencia, por exemplo, en horario fora de horario laboral ou fin de semana festivo, a que número se debe comunicar? Como se avisa ao Concello en caso dunha emerxencia, dunha rotura deste tipo? Se hai unha rotura deste tipo, mira, hai veciños que chaman a Protección Civil e hai chicos que nos chaman a nos xa directamente, é dicir, Estaba ali presente na última. nos chaman directamente para bueno, que ali hai unha pérdida ou unha rotura, se valora, as reparacións estamos las facendo ahora con persoal propio, Bueno, pero non hai municipal. un teléfono de emerxencia nestes casos, quero dicir. Para Bueno, fora de horario laboral ou fin de semana, no Concello non ten un teléfono de emerxencia nestes casos. hombre, nós temos un teléfono Os teus compañeros, por exemplo, na última rotura xa me chamaron a mí. Vale, bueno, pero bueno, eso porque teño o teléfono, pero a mí non o ten todo o mundo, quero dicir, non ten un teléfono de emerxencia. Vale. Podemos ter un teléfono
podemos ter un teléfono sin Quero problema. dicir que non Creo que todo os o mundo vai veciños ter nos o teléfono localizan, creo que do personal do Concello. os veciños nos localizan a cada un dos concelleiros, é dicir, se hai algún sempre chega a información, o sea que non hai, pero bueno, podemos ter un teléfono de emerxencias, o mesmo que pode haber pois un equipo para emerxencias que a veces se valoran, se hai unha pérdida de agua, pois esa pérdida se pode aguantar hasta o luns, como é o caso. A veces se crean alarmas, non? É que vos avisamos o viernes e ainda está, hombre, os traballadores tamén, senón hai que crear un equipo de emergencias para ese tipo de cuestións. Bueno, todo se pode valorar, non? Pero bueno, non hai máis de 15 días a veces tamén, con no, aviso. pero con respecto a eso, Javier, con respecto a eso, aínda que sea con aviso, si te refires a tubería a que estaba frente á casa túa, mira, esa foi unha pérdida de auga que eres consciente que aparecía e desaparecía. Non estuvo continuo. Pero non aparecía en Leiro, desaparecía en Lois despois, no, pero é que claro, era no mesmo sitio, no mesmo punto kilométrico. Vale. Digo, porque non vai a ser que fose como a Guadiana. Bueno, non pasa. Pero foi unha empresa ali e dixo que non pasaba nada. Claro, pero fíjate, salía agua. Non foi nin o alcalde nin o concelleiro. Xa, é que digo, como desta vez avisamos ben, como outras veces tamén que avisamos por emergencia. E despois hubo que pedir unha peza hidráulica a reparación que non había nin aquí, e foi cando que se tardou os días que coincidiu con Semana Santa. Cando chegou... Sí, pero Semana Santa dura unha semana, 15 días son dúas. En todo caso, Sí, en está todo claro. caso, estamos de números. Mira, si é importante as pérdidas de auga, si os erros que poida ter o equipo de goberno son eses, podo dicir que non son... Pois non son menores, Bueno, cada un valoros como... Home, 15 días soltando agua no mismo punto kilométrico, insisto. insisto. No, todos os días no, eso é mentira. É dicir, botaba puntualmente, Nun período de 15 días estuvo botando agua no mismo punto, insisto. Non aparecía nun lado, aparecía noutro. Pero nunca foi continuo. Nunca foi continuo. Fixemos unha valoración conjuntamente. Bueno, entonces estabas esperando a ver se se solucionaba solo. Pero outro día ti estabas ali cando se fixo unha valoración conjunta, dixemos, cerramos a agua. Sí. Cerras a agua. Sí. E vos estabades ali e dixeches, non, home, non podemos deixar as casas sin agua. Iso sucedeu ali. Estamos falando doutra cuestión, doutro punto, doutra rotura. Vale, pero, máis adiante. E ti eres consciente de que rotura estamos falando. Sí, e ti eres consciente que desde o noso entorno se che avisou a ti principalmente, non? É que foi unha empresa ali tamén. Vale, é que estuvo 15 días botando agua no mesmo punto tamén. No, 15 días no. No, si 15 días sí. Tomáronse medidas. Home, salgo todos os días polo mesmo sitio. A ver, vamos a ver. Sí, tomáronse medidas 15 días pues tarde. O que non se pode é ver. faltar a verdade, unha frase que gusta moito aquí. Non se pode. Javier, mira, estamos falando... O sitio, insisto, o todas punto as kilométrico é o mismo. Non é un día un e outro día outro. Sí. Eu entendo que pudera aparecer e desaparecer. Pero que estaba salindo agua, e que estuvo durante 15 días, máis de 15 días de feito sin atender, hasta martes e despois do día da Armenteira non se atendeu, iso é completamente certo. Completamente certo. Sí. A medias, verdades a medias. No, a medias no. Tampouco vamos a entrar, Javier, é dicir, todos os casos para nós merecen atención, sin ningún tipo de duda. Pero repito que si a fuga estaba localizada, si é certo que aparecía, desaparecía, a veces as roturas poden aparecer nun punto e ven a través das tuberías paralelas, laterales, etc. Non sempre que hai aí ese punto de agua, a rotura é aí. A veces están 100 metros arriba ou 100 metros abaixo, dependendo. O sea que, bueno, eu creo que a veces hai que falar cunha certa prudencia, porque non todo é tan fácil como parece. E moitas veces andamos buscando unha fuga de auga e a fuga aparece aquí, pero ao mellor vende 300 metros arriba ou 300 metros abaixo, ou a veces ao mellor estamos buscando a rotura e hai que pinchar 3 ou 4 buratos, e nós non somos expertos, é dicir, nós ao final, mira, eso hai unha serie de compañeiros traballadores que son os que máis ou menos fan esas reparacións. Ahora, si queredes ter un servicio de emergencia de tal, tamén podemos buscar un servicio de emergencia, non hai problema ningún, pero eu creo que é coherente que si
hai unha rotura, é unha rotura mínima, porque a veces incluso son os materiales que hai que conseguir para facer esa reparación, que o nos en almacén non o temos, a veces se piden pois a Pontevedra, bueno, neste caso se pedirá fora, me parece, non? É dicir, bueno, se os erros que poida ter o equipo do goberno son eses, creo que o estamos facendo bastante ben, sinceramente, é dicir, non vamos a insistir máis no tema. Hai que valorar moitas veces que hai empresas especializadas que botaron 72 horas buscando fugas e non apareceron, tamén, efectivamente, 72 horas. Efectivamente. E nós con eles. Efectivamente, e non apareceron, efectivamente. Estaban. Perfecto. Vale, dito eso, algunha pregunta máis, algunha observación máis? Sí. Creo que dá un rabo a unha pregunta. A continuar. Bueno, seguindo co toma de auga, tiño unha pregunta, se era porque comentou... Non sei quen soprou, perdón, pero proporcionalmente nós falamos bastante menos neste pleno. Non sei, pero como a veces... Bueno, pero non sei por que, pero... Creo que comentou antes sobre, bueno, tema falando do abastecemento, que non sei quen foi. O Concello de Ribadumia tiña unha subvención sobre 400.000 euros, pode ser, con outros concellos, ou así? Sí, na mancomunidade. Vale. A miña pregunta é, aparte desta subvención que se teña por a mancomunidade, o Concello de Ribadumia, como concello, solicitou algún outro tipo de subvención para mellora do abastecemento de auga? Para auditoría de auga. Solo para auditoría de auga? Para auditoría de auga. E agora, en canto salga unha subvención, que creo que non se leu ninguna subvención, xa saiu, mira, saiu agora unha subvención estes días precisamente para solicitar. O importe son, canto era? Pois bueno, hai que mirala, pero se leu estes días a subvención, que a vamos a solicitar. Vale. E agora, tamén, bueno, enlazado con esta pregunta, por falta de documentación, outro documento que había pedido era sobre o punto limpo, autorización de xestor de almacenamento de residuos perigosos e non perigosos. O mesmo día, fai 2 meses. Entón, non sei se este documento xa o ten o Concello, non o ten. Espero que... Sí, vamos a ver, de feito estamos facendo... Perdón. Ampliou a autorización, precisamente, dos residuos peligrosos e non... Entonces, ten ese documento, espero recibirlo. Espero que neste caso tampouco outros grupos da oposición o hubieran solicitado e o teñan, e nos non. E por último, vou facer un rogo referente á senda no rego Armenteira, ali no tramo que vai dende Autovía hasta os Castaños. Bueno, arreglouse esa senda despois das riadas, intenso inverno que hubo este ano, antes de Semana Santa, se non me equivoco. Bueno, detectei que hai uns pequenos socavóns nun tramo da senda, donde está o muiño e máis o lavadoiro ao lado da carretera que vai de Barrantes a Cuto Arriba. Vale, nese tramo, uns metros máis abaixo, dirección os Castaños, vai uns pequenos socavóns, bastante importantes, xusto onde termina a senda hacia o río. Estes días? Xa fai a semana pasada, xa mirei, e, bueno, esta semana sigue, bueno, simplemente viñaba... En medio da senda? No lateral, xusto onde termina a senda, hacia o río. Van ter unhas fotos por aquí, depois, se queredes mirar. Nada, pois que o revisedes porque irán a máis, que se reparou fai pouco, pues unha senda que ten bastante... A verdad que pasei por aí esta semana pasada e non apreciei eso. Tendes ubicado onde vos explico, non? Onde está o muiño ao lado da carretera, que está o lavadeiro, 20 metros pasas unha pequena ponte de madeira, si hasta o Castaño, onde está o desvío para o canal, que é o muiño aquel que é máis adiante. Xusto despois ali hai un pequeno tramo que hai... Entón, pois entendo que vai a ir a peor, pero tanto revisable. E despois, bueno, que tamén no tramo ese de río, pois hai algúns árboles caídos, e ramas, veus da riada, non sei se puderon retirar todos, e, bueno, que se faga un pouco sobre todo que está no medio do cauce para liberar o cauce. Outros organismos. Bueno, instamos ao Concello logo que solicita a Guardia de Galicia que faga esa limpeza. Perfecto. Moi ben. Gracias. Moitas gracias. Gracias. Algúna aclaración ou observación por parte de Somos? Vou fazer un rogo. É unha pregunta. Podía facer unha pregunta á área de obras, servicios e instalacións municipais que alega aquí Miguel, que vou dirigir a él.
cando un veciño quere conectar auga ou saneamento á súa casa, ten que vir ao Concello a facer a solicitude, pagar a tasa que lle toque e esperar que o Concello pague o enganche. Isto é así, verdad? Sí, non? Un concello non fai enganche. Entón, cando un veciño quere conectar auga, que ten que facer? Primeiro pasar polas dependencias municipales e ali lle dan as indicacións. Dime que ten que facer, perdón. Volvo a repetir a pregunta porque non tiña o micro conectado. Acercarse ás dependencias municipales aquí, Sí? e aquí lle dan as indicacións como ten que facer. E como ten que facer? Depende, hai moitas situacións. Hai enganches que non se poden facer, hai a mellor algún tramo onde non hai abastecimiento. Pero entonces aquí non ten que pagar a tasa. O sea, que hai unhas tasas que ten que pagar. Entonces, estou no certo, un veciño quere conectar a auga ao saneamento, ten que vir ao Concello, facer a solicitude, verdad? Acábalo de dicir, pagar a tasa que toque e esperar que o Concello faga o enganche. Pero quen fai o enganche? Quen fai o enganche? Unha empresa. Espine de fin. No, Quen fai o enganche entonces? No, pero, Depende, pero cal é o fin da pregunta? Vale, entón, Porque estás tenleando con a Vale, cal é o sí. fin? O enganche fai nunha empresa, pero por orden do Concello, entendo. Por orden dun departamento, pero cal é a pregunta? cal é a pregunta? Vale. A pregunta xa estou facendo e ti xa estás respondendo. Pois pues, xa está, ben. Entendo que este goberno é o que dá a orde, bueno, pois o enganche fará a empresa correspondiente. Aquí non... Estás equivocado. Entonces que dá a orden despois de pagar a tasa? Un departamento, dixo Miguel, un departamento, Pero é dicir, un departamento do Concello. Un traballador, vale. Pois hai algún problema ou surgiu algún problema en algún punto, di o punto e tratamos de solucionalo. Bueno, ahora vai a pregunta. E se non, Pero a pregunta non era xa. Primeiro quero que conste en ata que o goberno asegura que sabe consta todo pleno, non? Vale, moi ben. Que sabe cales solicitudes de conexión están realizadas e cales están pendentes. Non sabes cales están realizadas e cales están pendentes? Entonces, que sabedes? Non sabedes que cales están realizadas e cales están pendentes? Pero no Concello... Vamos a ver. A ver, que é o que queres saber? Ti que é o que queres Fai a saber? pregunta, formula a pregunta, se hai algún problema, vémolo, e se hai algunha cousa a corrixir, corrixímola, e se non hai ninguna cousa a corrixir, non a corriximos, pero é que estás aí xogando, Queres que parece funcione o que... Concello ou queres poñerlle trabas? En fin. Bueno, resulta que despois dunha loita de meses conseguín que o Concello me chegara un informe e aquí dito informe asinado polo señor alcalde asegura o que vou a citar. Punto cuarto deste informe que nas atas non te quero, o sea, de verdad que non pasa pola nosa mente interrumpirte. Estamos falando de rogos e preguntas, non que veñas aquí a dar un sermón, porque non é o caso. Ti formula a pregunta, nos respondemos se somos capaces de responderle, se necesitamos algunha aportación técnica, pois o recollemos e para o próximo pleno pois o contestamos. Pero isto é rogos e preguntas, non é aquí un interrogatorio, o sea, non é o caso, é dicir, sé claro, sencillo, conciso e punto, non hai máis historias, porque son as 12:30 da noite e bueno, home, non é que nos podemos aguantar máis, pero cousas productivas, porque senón é difícil. Formula a pregunta e se non pasa a seguinte, por favor. a pregunta é se eso vamos tan tal. Hai casas de mails conectadas ao dar de Lois? Pero estamos ca agua municipal e dar o reso é... A edar é do... Sí, pero son aguas diferentes, o sea, estás liando. Son aguas residuales e outra abastecimiento. Efectivamente, pero xa que non queredes entrar nun debate, Pero que queres saber abastecimiento... ahora xa cambia a pregunta, ahora estou xa cambiando a pregunta. A ver, vamos a ver. Entonces, A ver, Tes unha información que creo que está... Eso pide por registro, ¿eh? primeiro...
Efectivamente, como a pedín por registro, esperaba que vos me dixerades xa o que pedí. Pero contestoulle xa por escrito. A tela contestada. A contestación é que non tendes casas conectadas de Meis ao Edar de Lois. E aquí en pleno dixestes que sí. Eso quero que conste en acta. Ti formula a pregunta Xa formulín. xa formulaxe, vale. Teño dous ruegos. Vale, sigue. Teño dous ruegos. No anterior pleno fixo unha pregunta relativa a unha familia de Leiro e o señor alcalde sobre ese tema dixo que ia traer unha serie de declaracións e dixo e repiteu que ia traer a este pleno de hoxe un punto para dar conta sobre os asuntos e presentar todos os informes e documentación dese expediente. Non é unha pregunta, é un ruego. Vale, pois o rogo. A realidade é que hoxe non trouxo nada aquí e dende Somos Ribadumia non estamos sorprendidos, pero si algo aburridos. Polo tanto, ruego que, por favor, o señor alcalde deixe de comprometer cousas que vai traer a pleno e que logo non as trae. E xa de paso que deixe de anunciar plenos extraordinarios que non vai a facer. E dado que o alcalde anda escaso de palabra, vaime obrigar a solicitar eu mesmo esa documentación. Pois nada, sin problema, amigo. Nada, moitas gracias. Nada, pois nada, damos por rematado este pleno en sesión ordinaria. Moitas gracias e boa noite.